e nos advirte as autoridades de todo o mundo que o sofrimento que está por vir é incalculable se non abordamos xa cambios fondos nas políticas públicas. Nesta mesma semana, a Unión Europea declara tamén a emerxencia climática, non así este pleno, que en determinado momento decidiu que non debía ser acaído facelo nese momento. Estas reformas que se nos piden dende a comunidade científica teñen que ver con unha reforma profunda do sector enerxético, coa reducción de contaminantes de curta duración, co restablecemento dos ecosistemas, o sistema alimentario, a economía libre de dióxido de carbono e a estabilización dos niveis de poboación. Nos están pedindo, en resumidas contas, que modifiquemos o modelo de produción e de consumo e que nos baixemos desa ilusión do crecemento ilimitado. As cidades xogan un papel fundamental neste desafío porque se concentra a meirande parte da poboación mundial e actúan como principal consumidor de enerxía e de recursos que se producen noutros lugares do planeta. Por iso, as áreas urbanas deben ser tamén protagonistas desta transición. Por este motivo, o Grupo Municipal da Marea Atlántica propón 10 medidas inmediatas de cara á súa execución en 2020, por tratarse maiormente de traballos xa non só iniciados, senón incluso en un estado avanzado, que deben dar paso posteriormente a novas metas ambiciosas na longa carreira contra o cambio climático. Por iso traemos toda unha serie de acordos e sometemos a decisión do Pleno desta corporación. Primeiro, actualizar e someter a participación cidadá á Estratexia de Cambio Climático da Coruña, vixente no período 2014-2020, e que inclúa as ópticas da mitigación e da adaptación ao cambio climático, con plans e proxectos dotados de calendario e recursos nos sectores que consideramos fundamentais: a enerxía, a mobilidade, a infraestrutura verde, os residuos, a economía de proximidade e a mobilización da poboación. Segundo, constituir un operador enerxético municipal que xestione a enerxía con criterios de interese público, especialmente no relativo á xustiza social e a aposta polas enerxías renovables, o aforro e a eficiencia. Terceiro, fomentar a mobilidade alternativa ao automóbil, tanto no transporte público en autobús, coa reordenación das liñas e novas tarifas reducidas, como nas modalidades de modalidade branda, en bicicleta e a pé. Avanzar no plan de infraestructura verde da Coruña, dotando de calendario de recursos e materializar os proxectos previstos dos bosques da Coruña, a expansión do arborado, as restauracións fluviais e a protección definitiva dos espazos naturais de interese local. Quinto, continuar coas estrategias de residuo cero previstas nos novos contratos, como compostaxe caseira comunitaria, recollidas especiais para grandes produtores, a modernización da planta de Nostián e outros moitos, e avanzar na filosofía do pagamento por xeración que se iniciou coa bonificación na respectiva ordenanza fiscal aos fogares con composteiros para incentivar a colaboración cidadá. Sexto, mellorar o comportamento enerxético da cidade a través de proxectos de aforro e eficiencia nas vivendas, o saneamento, o alumeado e as instalacións municipais. Sétimo, descarbonizar a economía, apostando por sectores de alto valor engadido como as tecnoloxías de información e comunicación, a produción de proximidade e o quilómetro cero, a transición enerxética e a economía circular. Octavo, impulsar a alimentación de proximidade, ampliando a rede de cohortas, fomentando o produto ecolóxico de proximidade nos comedores e instalacións municipais e facilitando a comercialización na cidade de pequenos produtores, especialmente da Reserva da Biosfera, en mercados e feiras. Noveno, avanzar na constitución da área metropolitana para compartir servizos, aforrar recursos e ordenar o territorio, e de maneira especial na coordinación do transporte coa constitución dunha autoridade única que o xestione. E décimo, por último, cooperar coa cidadanía, facendo a partícipe a través de programas de sensibilización, participación e empoderamento coa constitución dun Consello Cidadán que acompañe as políticas de emerxencia climática. Moitas grazas, señora García. Polo Grupo de Ciudadanos, señora Martínez. Desde Ciudadanos apostamos por conjugar el enfoque medioambiental con el crecimiento económico. Ni es deseable un ecologismo contrario a las necesidades de las sociedades, ni es posible un desarrollo de espaldas a las necesidades de respeto y sostenibilidad del medio ambiente. Estamos de acuerdo con la mayor parte de los puntos de esta moción. Apostamos por los consumidores como eje de transición energética, la movilidad sostenible, una reforma fiscal verde, la seguridad jurídica y, muy importante, la eficiencia energética. Y es aquí al hablar de la energía donde se desdibujan
algunos de los objetivos. En concreto, en el punto 2 hablan de constituir ese operador energético municipal y en el 9 hablan de avanzar en la constitución del área metropolitana para compartir servicios y ahorrar en costes y recursos. Quieren un operador local sin tener en cuenta que hay municipios del área metropolitana que se están adhiriendo a la central de contratación de la Diputación de La Coruña porque la adquisición centralizada de servicios, como es el suministro eléctrico, les ofrece condiciones económicas más ventajosas. Con ello van a reducir el gasto público, simplificar la tramitación administrativa en la adquisición de bienes o servicios, que les va a dar más transparencia y seguridad en la contratación. Parece que hubiese que repensar qué se quiere para la sintonía de esos dos puntos. Por el resto de puntos ya les avanzamos que vamos a votar a favor, a apoyar esta moción en la medida en que podamos evitar la contaminación del aire en nuestra ciudad, en nuestro mar y en nuestra ría, que esa es otra. Todo está muy bien, pero es que además es del papel, que suena muy bien, hay que actuar. Saquemos de la ría del Burgo ese foco de contaminación medioambiental que está en el poblado de la conservera celta. Hagamos jugar al consumidor un papel esencial y si organizan limpiezas, dotémoslos de voluntarios, de medios. Hay que ver la realidad, además del papel, que también es importante. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señor Jorquera. Moitas grazas. No pleno de hoxe, a parte desta moción da Marea Atlántica, debátese outra moción do Partido Popular sobre o cambio climático. E, como sempre, foi un inxenuo e ben pensado, prefiro valorar este feito positivamente. Creo que un avance que o debate se sustancie entre dúas mocións con propostas de actuación sobre a mesa para facer fronte a este problema e non que se convirta en nun debate entre os que defendemos a necesidade de actuar e os negacionistas do cambio climático. Recentes informes de dous organismos dependentes da ONU e prácticamente toda a comunidade científica alertan sobre a catástrofe ambiental e humana que está abocada ao planeta se non hai un grande cambio de rumbo, xa que non se están cumplindo os obxectivos marcados nos cumios do clima e os acordos internacionais. Dende o noso punto de vista, na loita contra o cambio climático non abonda con cambiar hábitos individuais, é imprescindible cambiar o modo de produción que está levando o mundo a esta situación crítica e hai que aplicar un refrán que di pensa globalmente, actúa localmente. E alén de medidas globais, é moito que se pode facer tamén dentro do ámbito local para encarar a emerxencia climática. Coincidimos nese sentido coas medidas que se propoñen nesta moción. Como temos dito en múltiples debates, pensamos que un dos maiores contributos que pode facer o Concello da Coruña á loita contra o cambio climático é apostar por un novo modelo de mobilidade no que teña prevalencia o transporte colectivo, aparte, lóxicamente, de facer da Coruña unha cidade máis apta para favorecer a mobilidade peonil e outras formas de mobilidade non contaminantes. É importante avanzar no que a moción define como estratexias de residuo cero. Para iso é necesario repensar o modelo Nostián para que realmente cumpra a finalidade que inspirou no seu momento a súa posta en marcha, avanzando na reducción e reciclaxe en orixe e mellorando a eficacia da planta. Hai que impulsar a alimentación de proximidade. Con iso non só estaremos favorecendo unha alimentación de máis calidade, estamos favorecendo tamén a reducción da contaminación polo impacto que ten o transporte, se temos que recurrir a importar os alimentos que consumimos, e estamos favorecendo tamén a xeración de riqueza e emprego no ámbito local, como, por suposto, hai que avanzar no uso das enerxías renováveis, na procura dunha maior eficiencia enerxética e nas outras medidas que se propoñen nesta moción. Por todas estas razóns, o Grupo Municipal do BNG vai votar a favor desta moción. Moitas grazas, señor Jorquera. Polo Grupo Popular, señor Rodríguez. Ben, boas tardes. Esta é a primeira de dúas mocións que debatiremos neste pleno que teñen por obxecto orientar a política municipal na loita contra o cambio climático. A outra iniciativa deste grupo. Nós entendíamos que, aínda que dende perspectivas distintas, ambas as dúas mocións non eran contradictorias, senón complementarias, e por iso ofrecimos ao Grupo da Marea Atlántica a posibilidade de estruturar ou de estudar un texto conxunto, a posibilidade que, lexítima, pero entendemos que injustificadamente a Marea desbotou xa de inicio.
Pero nós creemos que hai asuntos que, como este, debense abordar intentando poñer en valor os puntos que existan en común por riba dos que nos separan. Así o fixemos o pasado setembro, cando debatemos daquela unha moción sobre a declaración da emerxencia climática. A pesares de non compartir a literalidade da moción, que non era posible emendar, abstivémonos e foi o voto en contra do Grupo Socialista o que decidiu que non fose aprobada. Hoxe, este grupo fará o mesmo. Non compartimos a literalidade de todas as medidas propostas na moción da Marea, que esta vez nin se intentou acordar, pero non é a nosa intención frustrar que poidan adoptarse. Si consideramos imprescindible que, no seu caso, se integre nunha planificación estratégica tal e como defendemos na nosa moción. Ante un reto desta entidade, as medidas soltas, aínda que algunhas mesmo poidan ser aceitadas e compartidas, nada valen sen planificación, sen indicadores, sen obxectivos marcados ou sen compromiso orzamentario. Non cometamos o mesmo erro que vimos de cometer nos últimos 4 anos, no que padecimos, permítanme a metáfora xa que estamos a falar do cambio climático, unha desertización total da planificación na loita contra o cambio climático. Abandonouse por completo. Non se publicou ningún só informe de seguimento dos previstos na Estrategia contra o Cambio Climático da cidade, nin tampouco un só informe de actividade da Oficina contra o Cambio Climático. Mesmo todas as actividades que se publicitan na página web desta oficina son anteriores á creación da propia oficina. Ese é o interés que suscita para o Goberno municipal. Eso sí, neses 4 anos aprobouse unha estrategia, a Estrategia de Infraestructura Verde, por certo, coa axuda imprescindible, pois así foi impulsada dende a Consellería, da Antón Conselleira e hoxe voceira deste grupo municipal. Mágoa que non nos tivesen copiado máis neses 4 anos. Tería sido máis beneficioso para a cidade e probablemente a súa ardanza medioambiental non podería resumirse en 7 letras. Nostián. Nostián, bandeira da súa incapacidade de xestión, bandeira, por certo, recollida polo actual Goberno. Esta tarde tamén se vai falar de Nostián neste pleno. A 3 días do comezo dunha folga perfectamente evitable, orixinada por unha situación a que nunca se tiña que ter chegado. Bastaba con ter xestionado o día a día diligentemente para que non peligraran nin os postos de traballo, nin a viabilidade a partir deste luns da planta. Hoxe estiveron aquí os traballadores, eses que ata hoxe a única noticia que tiveron do seu goberno foi a comunicación dos servicios mínimos. Eses que lle están a exixir un plan B dende hai semanas para manter o seu traballo e que se están xa a decatar de que vostedes non tiñan nin plan A. Mirando a Algeciras, así o retrataron os traballadores. O noso apoio para eles. Advertimos por 2 veces neste pleno, en setembro e novembro, do posible custe da ineficacia compartida entre Marea e PSOE. Lamentamos non ternos equivocado. E remato. De verdade entende o Goberno que a única aportación que precisa a moción presentada pola Marea para que o Goberno asuma a súa responsabilidade na loita contra o cambio climático é fomentar a arquitectura bioclimática? En serio, esta única aportación que entende o noso Goberno municipal que pode facer? En definitiva, é patente que este asunto non foi unha preocupación nin do anterior Goberno, nin é tampouco unha preocupación do actual. Por iso, a necesidade de impulsar unha planificación acorde co momento que estamos a vivir, seria e responsable na súa elaboración e no seguimento da súa execución. E por iso esperamos contar igualmente co apoio do resto da corporación na moción que a continuación defenderá este grupo municipal. Máis nada, moitas gracias. Moitas grazas, señor Rodríguez. Polo Grupo Socialista, para rematar o debate, señora Fontán. Bueno, vou a ser moi breve, porque, ainda que lle parezca mentira ao señor Rodríguez, pouco ou nada se pode engadir a esta moción se o que pretendemos é sacar adiante unha estrategia de emerxencia climática pegada á realidade da Coruña e non facer brindis ao sol, fáciles e pagos brindis ao sol, co único que contribúen a devaluar o xeto desta loita. Só lle dicir, como non pode ser de outro xeito, que a maiores do contido desta moción, este Goberno ten o serio compromiso de facer súas as conclusións do cumio do clima que se desenrola en Madrid nestes días. Eu non vou aproveitar esta quenda, señor Rodríguez, para falar de outros temas que non corresponden a esta moción. Nada máis, señora alcaldesa, gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Existe unha emenda presentada. A Marea acepta a emenda? Sí. Ben, pois procedemos daquela a votar a moción. Votos a favor? Moitas grazas. Votos en contra? Abstencións? Prospera a moción. Pasamos xa ao turno do
Grupo Popular, a primeira das mocións en defensa das libertades educativas consagradas na Constitución. Señor Coira, ten a palabra. Muchas gracias. El Grupo Municipal del Partido Popular presenta la siguiente moción. A Corporación Municipal da Coruña en pleno acorda. Primeiro, respetar e defender a Constitución española e a xurisprudencia emanada do Tribunal Constitucional en relación con o artículo 27 que sitúa no mesmo plano de igualdade o dereito á educación e a liberdade de ensino, mediante un desenvolvemento armónico de ambos dereitos. Segundo, garantir que os pais, como primeiros responsables da educación de seus fillos, elixan o tipo de educación e o centro educativo onde escolarizar os seus fillos. Terceiro, defender a rede de centros concertados como garantes da asistencia dunha oferta plural complementaria á rede pública, tal e como manifestou o Tribunal Constitucional, e, por tanto, da liberdade de elección das familias, asegurando a igualdade de oportunidade das mesmas no exercicio deste dereito, o que implica que ambas redes, a pública e a privada concertada, terán que ter os recursos necesarios que aseguren este dereito. 4. Promover e apoiar a autonomía organizativa e pedagóxica dos centros, respetando o carácter propio dos mesmos para desenvolver proxectos educativos de calidade que poidan responder ás inquietudes e prioridades das familias, co fin de que estas poidan elixir con total liberdade. Quinto, garantizar a existencia e gratuidade dos centros de educación especial, tanto na rede pública como privada concertada, como garantes da liberdade de elección das familias. Sexto, respetar e cumprir o artículo 27.3 da Constitución, que obriga aos poderes públicos a garantir o dereito que asiste aos pais para que os seus fillos reciban a formación relixiosa e moral que estén de acordo con as súas propias conviccións. Sétimo, abandonar calquera intento dirixido a suprimir a demanda social do artículo 109.2 da LOMCE, como factor determinante por parte da Administración á hora de ofertar as prazas educativas. Octavo, dar traslado deste acordo ao Goberno de España para que, a través do cumprimento de todos os puntos desta proposta, defenda e garanta as liberdades educativas consagradas na Constitución española. Rematou? No, defendo. Non, rematou. No, defendo. Non, a ver, señor Coira, que levamos 3 horas facendo todos o mismo, non me cambia as reglas do xogo. Vostedes teñen 3 minutos para defender a moción. Poden argumentar, poden lela de pe a pa, poden empezar polo final, poden ir ao ralentí, poden facer o que queiran, pero en 3 minutos que remataron xusto agora. Claro, se vostede o que vai a ler toda a parte dispositiva da moción tranquilamente, relaxado, e logo pretende ter unha quenda para argumentar a moción, bueno, se fora vostede o primeiro... Espere, señora Gallego, que non vai con vostede. Quédalle un segundo. Digo, o que fixeron os seus compañeiros de corporación dende as 12 da mañá é utilizar os 3 minutos para argumentar por que ten que prosperar a moción. E, ademais, é que, bueno, isto xa é unha opinión moi personal, pero tampouco é necesario ler literalmente todos os puntos. Aproveiten os 3 minutos para argumentar, porque as mocións xa as temos todos por escrito, lidas, as subrayadas e demais. Entón, lle deixo, pois, 30 segundos de cortesía para que argumente rapidamente o motivo da moción, se lle parece. Moitas gracias por a súa transigencia. O Goberno Socialista, unha vez máis, por boca da ministra en función, señora Celaá, o pasado 14 de outubro, nunha reunión de todos os representantes da enseñanza concertada deste país, puso en duda, tensionou e puso nerviosos a todos os usuarios del sistema de educación concertada al poner en duda que del artículo 27 de la Constitución española se emane la estricta, se entienda, la libertad de enseñanza recogida en este artículo 27.
Más de 2 millones de alumnos en España y sus familias disfrutan de este servicio, lo eligen, es un derecho, creemos, inconstitucional. Yo creo que no hay ningún motivo para que se prive a los ciudadanos de poder elegir. Es un derecho, insisto, reconocido en la Constitución. En La Coruña hay más de 13.000 alumnos que van a más de 24 centros y que eligen libremente este tipo de enseñanza, y este ayuntamiento pues también discrimina a los centros concertados porque simplemente tiene un convenio con los centros públicos para financiar actividades de 430.000 euros, teniendo un apoyo a los centros concertados de 0 euros. Creemos que, como hasta ahora llevan más de 34 años conviviendo perfectamente tanto la educación pública como la concertada, que es necesaria para la escolarización obligatoria, que todos debemos defender el sistema actual. Muchas gracias. Ben, moitas grazas, señor Coira. Señora Martínez, por Ciudadanos. Ciudadanos está y estará con la libertad de elección de centro. El derecho a la educación y la libertad educativa constituyen principios recogidos en el artículo 27 de nuestra Constitución. Además, la educación es una de las vías más claras para hacer factible el artículo 9.2 de la propia Constitución, el que exige a los poderes públicos que promuevan las condiciones necesarias para hacer real y efectiva la libertad y la igualdad de todos los individuos. Es, en definitiva, de libertad y de igualdad de lo que se trata este debate, de libertad e igualdad, porque para Ciudadanos son conceptos perfectamente compatibles. En Ciudadanos creemos sin ninguna duda en la libertad y sin ningún matiz en la igualdad. Defendemos toda la enseñanza sostenida con fondos públicos, pública y concertada, para defender el derecho de la educación y el derecho a la libertad educativa. En definitiva, queremos construir el mejor futuro posible porque cuando hablamos de educación no estamos hablando solo de plazas o de infraestructuras. Estas no son solo puntuales del significado más profundo de la educación, la base de nuestro futuro como país. La enseñanza concertada es una pieza clave para garantizar tanto el derecho a la educación como la libertad de enseñanza. Las familias tienen derecho a elegir a qué colegio llevan a sus hijos. Es el momento de asegurar la suficiencia de medios, tanto para la pública como para la concertada. El artículo 108 de la Ley 2/2006 del 3 de mayo de Educación establece que la prestación del servicio público de la educación se realizará a través de los centros públicos y concertados, reconociéndose mediante ese precepto la concertada como pieza clave y como derecho a la libertad de enseñanza. Para nuestra formación, la educación pública es un pilar fundamental para garantizar la equidad dentro de nuestra sociedad. Actualmente, el panorama del sistema público de educación es más que deficiente. Por ello, Ciudadanos considera que aumentar y priorizar el gasto en esta materia para revertir la situación actual, tanto en materia de eficiencia como de equidad, necesita reformarse y abordarse de la mejor manera posible para volver a ofrecer una calidad e innovación propias de una potencia europea. Además, nuestra formación ampara la libertad de los padres en la elección de centro. Por ello, defendemos la existencia de centros educativos sostenidos con fondos públicos. Entendemos la escuela concertada como un garante de la libertad de enseñanza, la diversidad y la pluralidad del sistema educativo. Derecho, por otro lado, que está reconocido en nuestra Carta Magna, en su artículo 27, y por ende se ha de dar cumplimiento al mandato constitucional. Creemos que ambos objetivos son plenamente compatibles y por ello se intenta trabajar con el resto de fuerzas políticas para lograr su consecución. Todos los puntos de su moción son asumibles, por eso vamos a votar a favor. Moitas grazas, señora Martínez. Polo Bloque Nacionalista Galego, señora Beira. Sí. Pois, en primeiro lugar, sinalar que desde o BNG imos votar en contra desta moción, porque vostedes falan de que a sacrosanta Constitución española recolle o dereito das familias a escoller o tipo de educación que recibirán as súas crianzas. Enténdase, do centro, pero non a obriga de que toda a poboación teña que pagar esa escolla. Cada quen é libre, por suposto, de ir se quere e pode a un centro privado, por suposto, pero non hai ningunha obriga, en ningún sitio existe esa obriga de que o conxunto da sociedade, a través dos nosos impostos, que son os que figuran, ou configuran, mellor dito, o orzamento da Xunta de Galiza, financiemos esa decisión. Os recursos públicos teñen que servir para
soster e garantir a máxima calidade do ensino público como dereito de todas e de todos sen distinción. Señores do Partido Popular, é a primeira moción sobre ensino que traen a este pleno. Non lles preocuparon os recortes no ensino público, non lles preocupan os recortes na universidade, non lles preocupan os recortes en persoal especializado, e máis, negan que existan eses recortes, pero traen aquí esta moción. Os concertos educativos tiveron a súa razón de ser baixo a xustificación de que nos inicios do ensino obrigatorio universal a capacidade dos recursos públicos non era abondo, era limitada, entón non podía asumir toda a demanda que ia haber. Pero, hoxe en día, non existe ningunha razón para continuar a concertar coa privada unidades educativas e centros cando non só existe suficiente oferta na pública, senón que hai lugares mesmos onde hai un desequilibrio entre o que se financia a privada ou concertada e o que se deixa de financiar no ensino público. Por lo tanto, nós, desde o ONG, a nosa posición ven sendo xa que o camiño que debería de seguirse desde a Xunta de Galiza é que unha vez que se fosen diminuindo ou rematando a vixencia dos concertos, a Xunta de Galiza debía ir revisándoos e progresivamente reducíndoos. Hai que lembrar, ademais, que tanto Fraga como o señor Feijóo asinaron renovacións de concertos educativos, incluindo aqueles que segregan por razóns de sexo nas aulas, por períodos, ademais, superiores a un mandato, a 4 anos, non? Porque realmente iso é o que lles interesa a vostedes, soster a sanidade, perdón, a sanidade, Jesús, a educación concertada e, desde logo, sí, é que son vostedes, uns auténticos destroyers dos servizos públicos. Entón, entre ensino e sanidade, bailáseme as cuestións. Pero, desde logo, a vostedes xa nos quedou ben claro que o que lles importa é manter, efectivamente, o ensino concertado, pouco lles importan os recortes no ensino, e simplemente rematar con que nós somos moi respectuosos e respectuosas coa liberdade relixiosa. Estamos absolutamente de acordo con que as persoas poidan manter as súas crenzas e as súas confesións relixiosas. Agora ben, tamén somos moi insistentes en que hai que separar escrupulosamente as crenzas do que é o funcionamento normal da administración pública. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira. Pola Marea Atlántica, señora Cameán. Sí, moitísimas grazas. Ben, dende a Marea Atlántica imos a votar en contra desta moción por unha simple razón, e é que apostamos firmemente pola educación pública, porque e tamén porque debe de ser a garante da equidade e da cohesión social, en tanto que debe asegurar o exercizo do dereito universal á educación en condicións de igualdade e de democracia. A obrigación dos poderes públicos debe ser garantir o dereito á mellor educación posible en todos e cada un dos centros públicos. Por iso, nós defendemos dotar aos centros públicos de todos os recursos necesarios para que así sexa. Isto non só é máis xusto e tamén máis equitativo, senón que preserva a función social da educación. E iso só se pode garantir, pois, dende logo, baixo o noso punto de vista, con unha rede pública forte, unha rede pública de calidade e unha rede pública para todas. É importante tamén saber cal é o noso panorama, é importante destacar que en España hai unha anomalía dentro do panorama europeo, dada a alta proporción de centros privados, pois, se comparamos outros países como Alemania, Suiza, Finlandia, Noruega, vemos que é totalmente a inversa, non, que a rede pública é moito máis maioritaria. Segundo datos do Consello Escolar do Estado, a escola concertada nestes momentos está recibindo subvencións por importe de máis de 6.000 millóns de euros, e, dende logo, nos creemos que temos aínda moito que facer na defensa do ensino público, non? Cando estamos defendendo a educación pública, cando se defende esta educación de calidade para todas as persoas, xa non cabe este debate da liberdade de elección, que basicamente o que se traduce en unha preferencia, non? E, dende logo, pois as preferencias individuais non poden, baixo ningún concepto, prevalecer sobre a planificación educativa ou sobre unha escolarización equitativa.
Quenes defendemos a educación como un ben público, dende logo, non vamos a compartir con vostedes este plantexamento sobre o modelo educativo, porque non o concibimos dun xeito baixo unhas lóxicas mercantilistas e baixo unhas lóxicas neoconservadoras. Non? Evidente que detrás de todo isto hai un debate ideolóxico. Non? E eu, como última reflexión, gustaríame convidalos a facerse unha serie de preguntas, porque falaba tamén o Grupo Municipal de Ciudadanos que estaba de acordo coa liberdade, coa igualdade. Neste tema, vemos que coinciden de novo o trío, non? O trío de Ciudadanos, o trío do PP e o trío de Vox, que apostan, efectivamente, por esta liberdade educativa, alegando un mandato constitucional que non é tal e que, aí están distintas sentenzas do Tribunal Constitucional, non? E, como dicía, para ir rematando, vounos a convidar a este trío de Ciudadanos, e aquí, por sorte, non temos a Vox, pero ao Partido Popular, a que se fagan as seguintes preguntas. Non? Cando vostedes falan de liberdade de elección de centros, refírense a que todas as persoas, repito, todas as persoas, poden elixir en que centro levar as súas fillas? Cantas e cales son as familias que poden elixir? Poden elixir, por exemplo, aquelas familias que teñen unha renda baixa. Poden elixir. Pois ben, como dicía, as que apostamos pola educación pública, creemos tamén firmemente nos principios republicanos. Creemos firmemente na igualdade, na liberdade, na fraternidade, e por eso defendemos e imos defender sempre a educación pública. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Cameán. Para pechar este debate, señor Celemín, polo Grupo Socialista. Muchas gracias, señora alcaldesa. No vamos a apoyar la moción por lo siguiente. Punto 1. El Gobierno municipal acuerda defender el artículo 27 de la Constitución española, sin duda. En el punto 2, elegir el centro educativo. Tal como manifestó la ministra, la Constitución española no ampara ningún derecho de las familias a elegir colegio. La posición expresada por la ministra es exactamente la que está establecida por la ya antigua sentencia del Tribunal Constitucional del 13 de febrero de 1981 en el recurso de inconstitucionalidad contra la Ley Orgánica del Estatuto de Centros Escolares. En dicha sentencia, en ningún momento el Tribunal Constitucional indica que forme parte de la libertad educativa el derecho a elegir centro. Es más, el fundamento jurídico 8, el propio tribunal establece que el derecho de los padres a decidir la formación religiosa y moral que sus hijos han de recibir, consagrado en el artículo 27.3 de la Constitución, es distinto del derecho a elegir centro docente. Como la ministra ha señalado, el derecho de los padres a elegir centro vendrá regulado por las leyes y reglamentos que regulan el sistema educativo, donde se establecen los criterios para hacer funcionar la programación educativa. De esta manera, mientras que la negativa a abrir un centro educativo o la negación de la libertad de cátedra de un docente son violaciones directas de la Constitución, la admisión de un estudiante en el centro elegido dependerá del cumplimiento de las normas de la programación educativa. En el punto 3, los centros concertados, la ministra ha recalcado que el sector puede estar tranquilo. La red concertada nació en los 80 bajo los gobiernos socialistas de Felipe González. En el punto 4 y 5, por supuesto, estamos de acuerdo, pero en el punto 6, respetar y cumplir el artículo 27.3 de la Constitución, no es discutible el derecho de los padres a decidir la formación religiosa y moral que sus hijos han de recibir, pero distinto es entender que ello da lugar al derecho a elegir centro docente. Y, por último, el punto 7, punto para suprimir la demanda social del artículo 109.2 de la LOMCE. La ministra ha anunciado que este artículo de la Ley Wert, por cierto, la ley más contestada socialmente en toda la historia de España, eliminar la demanda social del nuevo redactado
ha afirmado que esta demanda es un eufemismo que ha servido para propiciar algunos casos en que la escuela pública sea subsidiaria de la concertada. La red pública tendrá preeminencia, mientras que la concertada será complementaria de las necesidades de escolarización, nos ha dicho. El Gobierno sostiene que la LOMCE ha permitido en algunas comunidades autónomas, como la de Madrid y la valenciana, han cedido terrenos a la pública para los centros concertados y se ha producido un abuso que no se puede volver a repetir. Nunca nos ha gustado esa demanda social como un principio para aplicar a los conciertos. Ha reconocido la portavoz de Educación del PSOE en el Congreso. Ni que exista el cobro de cuotas que, aunque se llamen voluntarias, son un motivo de segregación para el alumnado. Y por todo ello no vamos a admitir su moción. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Celemín. Procedemos xa á votación desta moción. Votos a favor da mesma. Moitas grazas. Votos en contra. Moitas grazas. Queda rexeitada a moción. Segunda moción do Partido Popular sobre a remodelación de Alfonso Molina. Señor Deus. Gracias, señora alcaldesa. Hemos querido traer a este pleno la remodelación de la avenida Alfonso Molina, otro de esos asuntos en que la ciudad y los coruñeses hemos sido de nuevo los grandes perdedores de una mala gestión. Alfonso Molina es la principal vía de acceso al centro de la ciudad, además de una de las más transitadas. Solo como referencia, en 2018 la media fue de paso de 120.700 vehículos diarios. En el año 2014, el Gobierno municipal del Partido Popular logró introducir la mejora de este vial entre los compromisos adquiridos por Audasa en Galicia. Así, el Gobierno central del PP se comprometió con Vigo, y ya tiene su puente de Rande ampliado, se comprometió con Santiago y ya tiene su circunvalación, y se comprometió con Coruña y aún estamos esperando que se haga algo en Alfonso Molina. Del mismo modo que sabemos y padecemos las frecuentes retenciones que de forma cotidiana, continua y a estas alturas casi crónicas se producen en este vial. Colapsos que se agravan por el elevado número de accidentes, figurando entre las vías con mayor siniestralidad de España, la novena entre las 15 más peligrosas. Es innegable que existe un problema también de seguridad vial, y lo demuestran los continuos accidentes en la vía. Alfonso Molina es además la principal vía elegida como entrada en nuestra ciudad por los residentes en el área metropolitana. En julio de 2016, el Ministerio de Fomento, con Ana Pastor, de ministra, recogió en el proyecto algunos cambios que introdujo el Gobierno de la Marea, paralizándose la tramitación del anterior proyecto. Este proyecto final contempla en gran parte lo previsto en el inicial, demostrándose que la polémica que se generó era ficticia, ya que se demostró que la remodelación de la vía es compatible con su humanización, con la creación de sendas peatonales, carril bici o la creación de un carril para el transporte público o tipo vago, logrando así más humanización, mejorando los nudos de conexión, evitando los atascos y contar con un transporte público sostenible. Pese a todo ello, Alfonso Molina y los coruñeses seguimos esperando. Y ahora llega un nuevo capítulo. Desconocemos cuál es la previsión del actual Gobierno municipal en este tema. Como en tantos otros, los bandazos del equipo de Gobierno son constantes. En marzo de 2019, la subdelegada del Gobierno dice que los 3 proyectos están en redacción: la pasarela de Pedralonga, la remodelación e integración de la avenida y la integración ambiental. En junio de este mismo año, una concejala de su grupo, señor Villoslada, nos dice que más que reestructurar la avenida hay que apostar por nuevos viales y apostar por una movilidad metropolitana, poniendo en cuestión el proyecto que estaba redactando el Ministerio de Fomento, diciendo que hay que dar una vuelta para apostar por el transporte colectivo y la bicicleta, como si una cosa estuviera reñida con la otra. En julio de 2019, señor Villoslada, nos dice que el Ayuntamiento renuncia a modificar el proyecto ese de 2016 y para el que hubo 2,5 millones en el presupuesto de 2017, a los que se añadieron 10 millones más que dejó presupuestados el Gobierno de Mariano Rajoy. Anunciaba usted el pasado mes de julio que la actuación se llevase a cabo con la mayor agilidad posible. Lo que queremos es que se impulse el proyecto que cerró Fomento con el anterior Gobierno municipal y que avance en la medida que facilita las interconexiones. Claro, esto es difícil con los presupuestos que dejó previsto Sánchez y que afortunadamente no se aprobaron. 100.000 euros para el año 2019 y nada para el resto de los años. Un gran compromiso con la ciudad. Y llega el mes de noviembre y tenemos sus declaraciones diciendo que el Gobierno municipal rechaza que se realice la remodelación. Vamos a ver, señor Villoslada, ¿cuál es el anuncio que vale? ¿El del 2 de julio, donde iba a impulsar el proyecto, o el de noviembre, que lo rechaza? La ciudad no puede permitirse perder este paso. Y si tan preocupamos estados por el tema,
Evidentemente es una pieza fundamental. Le quiero decir que lo que usted comentaba antes del trazado de la 6 sigue vigente. Hay un estudio realizado por la Xunta y ese estudio sigue vigente. Lo que se concretó es que se hizo un estudio de movilidad y se llegó a la conclusión que lo importante era llegar primero a la AP9. Primero hay que llegar a la AP9 y luego realizar el siguiente tramo que discurre además por un ayuntamiento, por Cambre, que no tiene redactado en estos momentos su plan general y que quedó de recogerlo en ese planeamiento. Sobre el área del transporte metropolitano, pocas lecciones puede darnos. Si algún avance hubo en esta materia fue gracias al impulso de la Xunta. Ya existe una mesa para hablar de este asunto. A la que usted puede sumarse cuando quiera. Gracias, señor. Moitas grazas, señor Deus. De sustitución de la marea, que hemos llegado a un acuerdo y aceptamos, evidentemente, esa se enmienda. chegaron a un acuerdo e que aceptan. Aceptan, vale. Efectivamente, aceptamos con una pequeña modificación en el punto 2. Vale, pois xa na quenda da marea, se quere o señor Varela que explique, señora Martínez, o seu turno. Ben, a remodelación de Alfonso Molina é, por desgracia, un clásico nesta cidade. Un exemplo claro da falta de entendemento e do bloqueo absurdo de proxectos. E dicimos absurdo porque o resultado é que seguimos falando dunha remodelación en vez dunha obra que tiña que estar xa feita. É unha realidade que o Ministerio de Fomento é o organismo público que máis contas pendentes ten coa nosa cidade. Case 300 millóns de fondos comprometidos dende hai moitos anos, dos que aínda non vimos nin unha soa execución. Pero neste tema en concreto hai culpas para repartir. A lentitude e a descoordinación entre Marea, Xunta e Fomento para ampliar a avenida Alfonso Molina non foron de gran axuda para avanzar na que consideramos a remodelación urxente e necesaria dunha das estradas máis empregadas en Galicia, unha vía cun tránsito diario de 120.000 vehículos dunha vía na que se suceden os accidentes de tráfico, pero tamén lentitude e descoordinación para iniciar o vial 18 e descargar precisamente Alfonso Molina, ampliar carrís na Ponte Pasaxe, proxecto xa aprobado pero en modificación de opcións finais nos extremos, etc. A falta de diálogo e o rexeitamento a propostas doutros é o que provoca o bloqueo do desenvolvemento destas grandes infraestructuras. Nós estamos de acordo con humanizar a avenida, ampliar Alfonso Molina con máis carrís, lonxe de solucionar o problema, cambiaría o de sitio. Ampliar con máis carrís tería sentido se é unha actuación dentro dun marco de actuacións que den solución a ese fluxo de vehículos adicional que permita dita ampliación. Unha vez que os coches cheguen en dirección Coruña, á altura da estación de autobuses, aí habería que plantexarse enlaces que deriven o tráfico cara ao Porto, cara a avenida Salgado Torres, que comunica coa terceira rolda, cara ao centro, senón o embudo que se provocaría antes de chegar a Linares Rivas sería bastante importante. Estas actuacións que se precisarían a maiores complícanse ao tratarse dunha zona cunha presión urbanística moi elevada. As cidades europeas están a traballar para eliminar os coches do centro das cidades. Nós non deberíamos actuar na dirección contraria, facilitando que entren no centro máis coches. Unha cidade que non cansamos de decir que é unha península cunha capacidade moi limitada para a xestión de tanto tráfico. O que si nos parece aínda máis urxente é tomar medidas para reducir o número de accidentes que se producen en Alfonso Molina. Colapso, atascos de horas, varios accidentes nun mesmo día, son os titulares que leemos case a diario dun dos xa declarados puntos negros da cidade e que converten a esta avenida nunha das 10 vías urbanas máis conflictivas a nivel nacional. Xa o dixemos en máis dunha ocasión, a chuvia non pode ser excusa na que nos escudemos para xustificar os accidentes. Hai que actuar con medidas axeitadas. Si nos parece que sería positivo modificar o proxecto do Vial 18 para permitir o seu uso desde Alfonso Molina e abordar urxentemente a ampliación da AP9 a 3 carrís, como xa xe fixo noutras cidades. Por certo, di o PP na súa moción que co seu convenio as obras as paga Audasa. A realidade é que cada vez que fan un convenio deste tipo sube o prezo da peaxe ou sube o prazo da concesión. Así que de que paga Audasa nada, o que pagamos somos os galegos que empregamos a AP9. Para que o tráfico mellore, pódense facer actuacións que vayan sacando coches do centro, como un parking disuasorio a saída da AP9, iso sí, moi ben conectado co centro da cidade, con liñas de autobuses e frecuencias modificados. Urxe mellorar a saída cara a Mato Grande e Pocomaco cun novo enlace que permita unha maior evacuación. Urxe, en definitiva, unha remodelación de Alfonso Molina, por iso imos votar a favor. Grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Polo BNG, señora Beira. Sí,
O señor Deus, na intervención da moción sobre as vías de acceso, falaba de que o BNG no seu día fixera unha campaña sobre que a P9 era unha navallada ao país, etcétera, etcétera. Bueno, eu cando se empezou a P9 nin nacera, por iso, para que o saiba vostede. E nos falábamos de navallada nun sentido, pero o certo é que hoxe en día está máis que vixente o da navallada, porque pouco menos que imos ter que pasar a peaxe coas mans arriba porque é un auténtico atraco. A AP9 é un atraco ao peto das galegas e dos galegos. É un atraco ás empresas que teñen que utilizala para transportar mercadorías. Entón, claro que foi unha navallada, pero foi unha navallada ao peto das galegas e dos galegos. É unha navallada executada por Audasa, esa Audasa que un día é dun fondo de investimentos malaisio, outro día é de outra... Non sabemos onde está exactamente o capital desa empresa. Falaban vostedes da cuestión da Ponte de Rande. Pois ainda nos podíamos aquí poñer a reflexionar sobre o que pasou coa ampliación da Ponte de Rande. Foi unha cousa moi curiosa. Resulta que o convenio para a ampliación da Ponte de Rande dicía que se supostamente se acababan as obras antes dunha data, permitíase subir a peaxe. Entón pasou unha cousa moi simpática, que foi o señor Rajoy a inaugurar as obras de Rande, cando non estaban rematadas, subiuse a peaxe, e nada máis subirse a peaxe resulta que houve que facer aí uns arreglos que máis ben era acabar a obra, que foi unha auténtica fraude. Unha fraude absoluta. Vostedes queren ampliación de Alfonso Molina porque vostedes defenden os intereses da Audasa moi claramente para que a Audasa non se vexa perxudicada polas retencións que acontecen puntualmente na entrada da cidade. Vostedes o que propoñían era unha autoestrada que entrase ao centro, ao corazón da cidade. E iso non podía ser. É que ningún país avanzado do mundo iso se defende de ninguna das maneiras. Non foi absurdo opoñerse a iso. Foi unha cuestión de cidade, prácticamente. Un acordo de cidade opoñerse a que entrase no corazón da cidade, valga a redundancia, unha autoestrada. Moito mellor, evidentemente, é a vía da humanización, é a vía de manter, de facer transitar a avenida cara a unha zona urbana que é onde se integra, porque ten barrios ao seu redor que teñen tamén dereito a existir e a moverse con normalidade e a tecer a cidade malia a avenida. Eu creo que iso era o máis lóxico e necesario. E, como dixemos na nosa moción, non somos máis partidarias, porque así tamén o indican os técnicos e as técnicas, que se traballe efectivamente nas actuacións, nas vías transversais para evitar a saturación de Alfonso Molina. Por lo tanto, seguimos coa posición que tivemos sempre a este respecto. Nada máis. Moitas grazas, señora Beira, pola Marea Atlántica. Señor Varela. Grazas. Bueno, como falamos antes de comezar o debate, a moción do Partido Popular nos parecía razonable, pero insuficiente, por eso fixemos esa emenda de sustitución que a completaba e que intentaba introducir dúas cuestións. Por un lado, garantir o respecto ás melloras que negociamos no pasado mandato co Ministerio, e, por outro lado, facer mención tamén a pasarela de Pedralonga, que nos parece unha cuestión esencial, sobre todo para os veciños desa zona. Si, como parece, finalmente se aceptan esas dúas cuestións, votaremos a favor. Eu sí que quería rebatirlle, señor Deus, na súa intervención, e é que eu creo que sí, que o proxecto cambiou sustancialmente. Lle vou dar unha serie de datos, que eu creo que son bastante obxectivos e claros, e que demostran que así foi. Bueno, en primeiro lugar, eu creo que o feito de que conseguíramos que o Partido Socialista no anterior mandato cambiara de rumbo, de ruta con respecto á ampliación de Alfonso Molina e se sumara ás teses que puxemos enriba da mesa en da Marea Atlántica, de camiñar, efectivamente, como decía a señora Beira, a unha avenida e non a unha autoestrada, eu creo que foi un dos grandes logros ao respecto da cuestión da ampliación de Alfonso Molina. Pero é que, ademais, negociamos melloras moi importantes co Ministerio no anterior mandato e, como a vostedes les gustan tanto os números e os cartos, eu creo que ese é o dato máis relevante.
de 7,6 millóns que costaba o proxecto que vostedes negociaron no seu momento, pasamos a 19 millóns de euros de investimento nesa vía, a sufragar polo propio Ministerio e nesa línea de humanizar o entorno da avenida. Porque o que encontramos, señores e señoras do Partido Popular, era un monumento ao cemento, como que é a súa especialidade, como era o túnel da Marina, non? E, sin embargo, o que conseguimos foi unha vía na que se baixa a velocidade, no tronco a 70 e nos carriles laterales a 50, o cal vai axudar a loitar contra o cambio climático, na que se introducen sendas peatonís e ciclables nas beiras, na que se respeta aos veciños da marxe dereita da vía, de Elviña, o anterior proxecto da autoestrada afectaba dunha maneira moi sensible a esas vivendas, na que se introducen pasos para a fauna, efectivamente, esos que tanto ridiculizan, porque vostedes en xeral ridiculizan todo o que descoñecen. Bueno, pois introducimos pasos para a fauna seguindo as normativas estatais e europeas neste tipo de vías, en a que se consigue un proxecto que está adaptado ao desafío climático dunha maneira moito máis intensa. Xa vou a rematar, quería recordar efectivamente ese compromiso que tamén arrancamos do Estado de executar en primeiro termo xa cando Ana Pastor era ministra, de executar a pasarela de Pedralonga canto antes, de maneira urxente. Seguimos esperando, é certo que o actual goberno municipal, agora en funcións, se comprometeu de novo. Bueno, pois esperamos, polo ben dos veciños, de que esa pasarela que vai a reducir a siniestralidade na vía se execute canto antes. E insisto, reivindicar que esos criterios, que esos obxectivos que conseguimos as melloras non teñan marcha atrás e que o que conseguimos no pasado mandato se respete e se execute. Grazas. Moitas grazas, señor Varela. Para pechar a quenda, señor Díaz Villoslada. Sí, grazas, alcaldesa. Por clarificar algunhas cousas, señor Deus, e ao final creo que estará de acordo co que llevou decir e co que llevou propoñer, outra cousa será o que fagan coas emendas que temos presentadas, pero decía a señora Martínez que cando se fala da problemática de acceso a Alfonso Molina temos que facer unha formulación máis global, é dicir, a solución non só pasa por actuar en Alfonso Molina, sino que a solución de entrada e saída da cidade ten que articularse en malla, en rede, tendo en conta outras actuacións en infraestructuras importantes. É dicir, que circunscribirnos a resolver o problema de entrar na cidade a actuar en Alfonso Molina é o que nos decimos que non é suficiente. Aí estamos de acordo, non? Ben, a partir de aí, non sei se se fía ou de algún titular de prensa ou outra cousa, pero sí que lle podo asegurar que en ningún momento pusemos en discusión os 3 proxectos que actualmente ten redactados o Ministerio de Fomento para Alfonso Molina. En ningún momento. E máis, hai máis dun mes tivemos unha reunión desde a Concellería con técnicos da Concellería, con técnicos da Demarcación de Estradas de Galicia, para comprobar o estado de situación deses 3 proxectos, máis dos outros proxectos que afectan a circulación viaria na Coruña, como son os de Solimar, a Pasaxe e Vial 18. E, por certo, tamén a prolongación da C15 ao Porto Exterior coas necesarias entradas aos polígonos empresariais. Quero dicir que hai que facer unha revisión completa de como están as infraestructuras de acceso á cidade. Por iso, en primeiro lugar, nós sí que, por suposto, apoiamos os 3 puntos da moción, porque apoiamos claramente os 3 proxectos que están preparados polo Ministerio de Fomento. E si demandamos que se licite dunha vez a pasarela de Pedralonga, que é fundamental, e o que si lle dixemos tamén ao Ministerio é que tanto o de mellora de capacidade como de mellora ambiental se tramiten, si pode ser, incluso de forma paralela. Sin deixar de ter a importancia necesaria ao Vial 18, que é fundamental, que ten que conectar coa discutida cuarta ronda por parte da Xunta de Galicia. E máis, insistimos na necesidade de que se subsane o proxecto, sou fino dicindo de subsanación, o proxecto de trazado para que Ártabra chegue a 6. Foi o goberno do Partido Popular que no Plan MOVE de 2010 suprimiu esa conexión, que se revise ese Plan MOVE e que se volva a actualizar. Eso é así, está documentado perfectamente. E, ademais, hai outra cuestión fundamental na mobilidade metropolitana, como digo e como dixen na intervención con motivo dunha moción anterior,
anterior do BNG, que apostar claramente entre todos por recuperar ou por poñer en marcha un verdadeiro tren de cercanías entre a Coruña e Ferrol, porque percorrer os diferentes apeadeiros que van de aquí hasta Ferrol realmente é triste, sabendo que ese tren de cercanías podería estar dando servicio a toda a ría e a toda a conca da ría máis a chegada hasta Ferrol a máis de 600.000 persoas que terían a posibilidade de circular en esta rexión urbana por un modo de transporte moito máis eficiente e moito máis ecolóxico e que ademais descargaría a cidade destas entradas. De aí as nosas emendas tanto en relación co tren de cercanías e en relación coa prolongación da AC15. Insisto, creo que se acadamos un pacto entre todos os grupos políticos e un pacto entre a Xunta, o Ministerio de Fomento e o Concello e os Concellos Metropolitanos poderíamos avanzar, como dixen na miña intervención anterior. En todo caso, o anuncio, se non aceptan a nosa emenda, nos incluso seguiremos apoiando a moción que presentan vostedes porque o temos absolutamente claro. Gracias. Moitas grazas, señor Díaz Villoslada. Non consta nesta presidencia emenda do Partido Socialista algunha a esta moción. Deixenme revisar un momento. Un momento, se poñan nerviosos. Miren, aquí constan 4 emendas do Grupo Socialista, unha a moción presentada pola Marea Atlántica sobre o cambio climático, outra a moción presentada polo Bloque sobre mobilidade metropolitana e unha terceira a moción presentada polo Bloque sobre mobilidade metropolitana. Pero nesta presidencia non constan ningunha emenda do Grupo Socialista. Sí, pero esas xa están aceptadas. Vamos a ver, desde registro no nos envió nada, y fuera de procedimiento tampoco yo lo tengo. Ten o voceiro do Grupo Socialista a xustificación documental de ter presentada a emenda. Constalle que se presentou a emenda por rexistro. Pois, Por lo tanto, no habiendo sido presentada antes de comenzar la deliberación del asunto. Non consta ninguna emenda do Partido Socialista nesta presidencia. Por lo tanto, hai unha única emenda de sustitución de Marea Atlántica. A ver, non se me revolucionen. Escoiten. Hai unha única emenda de sustitución da Marea Atlántica que acepta o Partido Popular. Correcto. Por lo tanto, pasamos á votación da moción. Votos a favor da mesma. Moi ben, moitas grazas, prospera por unanimidade. Terceira e última moción, sí. Diga, señor Deus. Bueno, yo sé que usted es amiga de los chascarrillos y quisiera recordarle al señor Varela que el que está en funciones es el gobierno central, no el gobierno municipal. Que nosotros sepamos. Moitas grazas pola súa defensa do Goberno municipal. Señor Deus, nunca tal cousa creín que escoitaría neste pleno. Entendo que, ademais, foi un lapsus do señor Varela que eu non lle tiven en conta, pero agradezo que sexa vostede tan caballeroso de saír na defensa deste Goberno. Pasamos á última moción do Grupo Popular sobre o cambio climático. Señor Rodríguez. Ben, boa tarde de novo. A verdade é que o debate desta segunda moción sobre a estrategia ou a política municipal contra o cambio climático parece máis necesaria que nunca, porque vimos hai uns minutos de escoitar a máxima responsable nesta materia decir que pouco ou nada hai que engadir pois a eses puntos que formaban parte da moción que vimos de aprobar. Mesmo tamén se deslizou que o tratamento dos residuos sólidos non ten nada que ver coa loita co cambio climático. Pois ben, eu matizolles que está pois incluída no punto 5 desa moción que vostedes apoiaron, por se acaso non se decataran.
Vimos aquí de reivindicar o protagonismo das cidades na loita contra o cambio climático. E, polo tanto, o que parece non ter sentido é limitar o que este Concello, as medidas, a estrategia que este Concello pode adoptar as que se veñen de aprobar na moción de hai uns minutos. E insisto, non estamos en contra delas. Pensamos que se podían ter mellorado, pero sobre todo ampliado. E o que é máis importante, teñen que estar integradas nunha planificación, nunha folla de ruta con indicadores, con obxectivos e con orzamento. A pregunta, sobre todo, pois recordando, porque retumba na miña cabeza eso de que pouco ou nada hai que engadir a esa moción para loitar dentro do Concello, é se o actual Goberno, antes da presentación destas mocións, reparou en que o período de vixencia da estrategia finaliza o ano próximo. A día de hoxe se ten iniciada a tramitación para a elaboración e aprobación dunha nova estrategia? A resposta, evidentemente, é non. A única noticia que temos da súa preocupación manifestada por este tema era se Greta Thunberg ia facer escala ou non na cidade. Esa é a medida do seu compromiso. A planificación é unha ferramenta insustituíble na loita contra o cambio climático e contra os eventos extremos asociados a este. Por iso, esta moción. Porque non estamos de acordo en que pouco ou nada hai que engadir. Hai moito que facer e que se pode e debe facer. E por iso esta moción na que instamos ao Goberno a elaborar e aplicar unha nova estrategia municipal contra o cambio climático en consonancia cos obxectivos da estrategia galega e adaptada aos definidos no Acordo de París e as conclusións que resulten da COP25. Estrategia que deberá consolidar, coordinar e impulsar as reduccións das emisións de gases de efecto invernadoiro á atmósfera, incluir e comprometer a acción do Goberno municipal en economía circular, a loita contra o plástico, a reducción do residuo alimentario, a reducción da pegada de carbono. En segundo lugar, un plan municipal de impulso da economía circular co obxectivo de fomentar un modelo de desenvolvemento económico innovador, competitivo e sostible mediante o uso eficiente dos recursos naturais, a reducción na xeración de residuos e a implantación da xerarquía multierre. Por certo, é aquí unha proba máis que evidente da necesidade deste plan e de ir máis aló da moción que acabamos ou que acaba de aprobar este pleno. Esa proba tivemos onte mesmo no Foro de Economía Circular en A Coruña, Riqueza e Emprego para o século XXI. Na súa inauguración, a nosa alcaldesa manifestou o compromiso do Concello coa economía das 3 Rs. Voulles dar unha exclusiva. Hai xa tempo que 3 Rs non chegan. Fan falta na economía circular de hoxe se funciona con bastantes máis Rs e vostedes deberían de sabelo. E, por último, pedimos tamén un plan específico de loita contra o plástico adaptado ás recomendacións incluídas na directiva aprobada polo Consello da Unión Europea sobre plásticos dun só uso. Coa elaboración destes documentos sí estaríamos na senda correcta e por iso esperamos que esta proposta sexa apoiada e traballemos xuntos, administracións, industria, sector privado, sociedade civil, nos próximos meses para que se poida desenvolver unha verdadeira estrategia, unha verdadeira planificación imprescindible para a loita contra o cambio climático. Se vostedes creen que merece e precisa unha estrategia compartida, responsable, con prazos, indicadores e medidas amparadas nun compromiso económico e orzamentario, e esta vez sí, cun seguimento serio e eficaz da consecución dos obxectivos asumidos, por favor, préstenlle o seu apoio. Se consideran, pola contra, que pouco ou nada hai que engadir na política municipal contra o cambio climático a moción que vimos de aprobar, pois entonces non apoien, pero, por favor, teñan a vontade de explicarlo ben porque vai ser complicado de entender. Moitas gracias. E máis nada. Moitas grazas, señor Rodríguez. Turno de Ciudadanos, señora Martínez. Bueno, es evidente que todas las instituciones deben abandonar la inacción y apostar por una economía sostenible como uno de los vectores más potentes en el desarrollo económico de todas las sociedades, tanto desde los ayuntamientos como desde las comunidades autónomas y también desde el ámbito estatal. En esta moción proponen una nueva estrategia municipal acorde con la autonómica, impulsar la economía circular y un plan de lucha contra el plástico. Fíjense que hablan de grandes estrategias, de planes, de acuerdos europeos, nacionales y, en cambio, no son capaces de ponerse de acuerdo con el PP y la Marea, uniendo fuerzas para obtener un compromiso conjunto en el cambio climático. Han venido con 2 mociones después de no llegar a un acuerdo, aunque, insisto, me quedo con las palabras del señor Jorquera, que nos quedamos con que puede ser un avance en la preocupación por la lucha contra el cambio climático. Desde Ciudadanos vamos a apoyar esta moción y todas aquellas que busquen que nuestro país sea sostenible, eficiente, próspero y puntero. Son cambios que necesitan una transición inteligente y eficaz, estrategias, mucho consenso, pero sobre todo creerse lo que uno dice.
Creemos en Ciudadanos que para abordar con éxito la transición energética se debe auditar el sistema español para liberalizarlo y desarrollar un plan de eficiencia nacional. El cambio climático es un problema real. El incremento del nivel del mar provoca cambios en las especies marinas, claves para el sector pesquero. También la contaminación del aire en nuestra ciudad necesita que fomentemos sistemas de transporte menos contaminantes. Apostar por el sector de la economía verde representa hoy en la Unión Europea un volumen de negocio de 700.000 millones de euros. Lejos de ser una rémora para el crecimiento, como se pensaba en el pasado, es un hecho que supone una oportunidad para un país. Y les digo lo mismo que a La Marea en relación al tercer punto. La cantidad de plástico que tiene la ría del Burgo necesita una actuación inmediata y si todos queremos, tenemos por dónde, por los vertidos desde el poblado de la conservera Celta. Ojalá salgamos de aquí con alguna medida al respecto y a ver si su plan de lucha contra el plástico pues, contempla esta actuación. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Martínez. Polo bloque, señor Jorquera. Grazas, señora alcaldesa. Señor Rodríguez, mi primo, que es catedrático de Física de la Universidad de Sevilla, dice que ha traído a 10 de los más importantes científicos del mundo y ninguno le ha garantizado el tiempo que hará mañana en Sevilla. ¿Cómo alguien puede decir lo que va a pasar en el mundo dentro de 300 años? Sóalle, señor Rodríguez. Alédome de que por fin caean da burra e xa non teñan as dúbidas respecto do cambio climático que expresou no seu momento o señor Raxoi. Porque imagino que con esta moción na que falan de emerxencia climática, na que din que o cambio climático é unha realidade incontestable, vostedes non pretenden amenazar con co apocalipse todos os días a conta do cambio climático. Palabras do señor José María Aznar. Alédome, en definitiva, de que abandonen vostedes o negacionismo. Hai un refrán que di, nunca é tarde se a dita é boa, por iso, e quizá tamén pola miña ingenuidade conxénita que antes fixen alusión, a súa moción parécenos positiva. De ser autoría do BNG, engadaríamos outros puntos, porque dentro do ámbito municipal se poden facer moitas máis cousas para loitar contra o cambio climático, aparte das que vostedes enumeran, pero non é o noso costume emendar as mocións de outros grupos porque respetamos a súa capacidade de iniciativa e para engadir eses puntos xa están as iniciativas da nosa autoría. Por iso anticípolle que non imos votar en contra. Permítame, iso sí que exprese un desexo. O desexo é que non presenten esta moción só polo feito de que se está celebrando en Madrid a Conferencia das Nacións Unidas sobre o Cambio Climático e esa cuestión acapare estes días unha boa parte da atención dos medios de comunicación. Digo isto porque de nada vale presentar unha moción meramente declarativa se logo na práctica non se fai nada para combatir o cambio climático. Lembro que foron vostedes, cando gobernaban no Estado, quen decretaron o parón as renovables, en Galiza coa enerxía eólica. Fixeron tamén algo parecido. Foi un goberno do seu partido quen estableceu o chamado imposto ao sol. É un goberno da Xunta do Partido Popular quen aposta por facer de Galiza un imenso eucalital a medida dos intereses de Ence. É un goberno do seu partido na Xunta de Galiza quen defende un modelo de tratamento do lixo baseado na incineración e, ademais, en moitos concellos son vostedes quen encabezan a oposición ás penalizacións ou ás restriccións ao uso do vehículo particular. Pese a todo, e porque coincidimos en que vale máis tarde que nunca, insisto, o BNG non vai votar en contra desta moción. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Jorquera. Pola Marea Atlántica, señora García. Sí, gracias. Esta semana Endesa empapelaba os principais xornais do Estado con propaganda sobre as súas medidas para encarar a emerxencia climática, no que eu entendín, e creo que moita xente así o fixo, nun obsceno exercicio de propaganda de cara a que esquezamos que Endesa durante moito tempo foi parte do problema e pouco lle importaba o seu problema. Se cara agora que toca a súa conta de beneficios, pois se anima a abordar outro tipo de medidas, eso sí, deixando tiradas a moitas persoas, traballadores e traballadoras que estiveron traballando ali durante moito tempo. Endesa
Empresa que, por certo, é unha das patrocinadoras da COP25 que se celebra en Madrid, o que nos leva a temer que os resultados dese cumio pois non sexan todo ambiciosos e todo valentes que teñan que ser dende o punto de vista en que están as grandes corporacións detrás pois tutorando, digamos, os encontros. Oxalá me equivoque. Eu creo que, dende ese punto de vista, o Goberno español non debía prestarse a facer determinados lavados de cara. Dende a Marea Atlántica tampouco queremos contribuir aos lavados de cara do Partido Popular, que adoita sumarse ao sol que máis quenta, a non ser que se trate de impulsar, se me permiten a metáfora, a enerxía solar. E por iso a Marea Atlántica vai votar en contra desta moción. Imos votar en contra desta moción por unha cuestión de contidos e é que se establece un paralelismo coa Estrategia Galega de Cambio Climático e Enerxía 2050 e non nos parece que sexa o xeito de abordar o problema. En primeiro lugar, porque presenta como solucións medidas e políticas que en realidade están na orixe do problema. Se citaron aquí algúns exemplos, pois entre as políticas de residuos centralizadas nun punto de Galicia para tratar o lixo que procede de todos os lugares do territorio, ata utilizar o eucalipto como sumidoiro de CO2 nun pretendido impulso da industria forestal que lle quere dar pulo ao rural. Eu creo que darlle pulo ao rural, que efectivamente é unha das medidas básicas na loita contra o cambio climático, se debe facer mantendo os servizos públicos para empezar e a multifuncionalidade do monte dos ecosistemas. Pero non só por iso, senón porque a Estrategia Galega non cuestiona o modelo económico de produción e de consumo, que é a orixe do problema. O 60% das medidas previstas ata 2023 non teñen calendario nin orzamentos e deixa o fomento das enerxías renovables á iniciativa privada e non á pública como sería necesario. Creo que hai que votar en contra tamén porque en ningún caso o Partido Popular dispón da credibilidade necesaria para creer que realmente que van a abordar este problema con valentía. Salía xa aquí o primo de Rajoy, simplemente decir que Rajoy dicía isto en 2007, é dicir, 27 anos despois de que o IPCC empezara a publicar os seus informes que alarmaban sobre o cambio climático, é dicir, despois do cuarto informe do IPCC, o que iba a ser presidente do Goberno de España dicía isto sobre o cambio climático. Logo pediu disculpas, pero é que o problema é que sempre se equivocan na mesma dirección. Logo chegou o ministro Soria, desmantelou as enerxías renovables e lle puxo un imposto ao sol. É o mesmo ministro das prospeccións petrolíferas en Canarias e en Galicia o panorama non é moito mellor. Aí está a lei de depredación que volve a impulsar polos sectores máis destrutores do territorio. Xa me quedei... dicir unha cousa. O señor Feijóo, últimamente, coa crise de Endesa, se queixaba da improvisación e reclamaba unha transición xusta, que efectivamente ten que ser xusta. Pero cando fala de improvisación se esquece de que o PP gobernou tanto en Galicia como no Estado durante moitísimo tempo e que tivo moito tempo de preparar esta transición enerxética e de adoptar as medidas necesarias e se empeñou de maneira teimuda en facer o contrario. Por ese motivo, imos votar en contra. Moitas grazas, señora García. Señora Fontán, polo Grupo Socialista. Bueno, señor Jorquera, parece que vostede máis eu acordámonos da familia de Rajoy hoxe, porque eu ia empezar a miña intervención tamén acordándome do primo científico de Rajoy. Por lo tanto, xa obviamos ese punto. Decirlle, señor Rodríguez, que non altere o sentido da miña intervención, porque a última parte non foi pouco ou nada, senón que foi que asumiríamos todas as conclusións do cumio de Madrid, que non me parece a mí que sexa pouco. Dito isto, mire, señores do Grupo Popular, efectivamente, o señor Rajoy dixo o que dixo no ano 2007 e no 2015 tuvo que cambiar de opinión, pero que 8 anos nesta loita son irrecuperables, irresponsables e inaceptables politicamente. E igualmente inaceptable é que o Goberno da Xunta de Galicia, o Goberno do seu partido, veña de aprobar neste pasado mes de outubro como grande proxecto unha estrategia galega do cambio climático e enerxía 2050. 2050. Cando a Unión Europea, España e mesmo moitos concellos como este nos fixamos como horizonte unha Xenda 2030. O noso goberno autonómico fala de 2050. E isto marcado nun escenario con un patrimonio natural abandonado. Recorda vostede que só hai 2 parques que teñen plan.
Non hai un plan director decente da Rede Natura 2000, mesmo a Unión Europea di que é insuficiente. Non vemos políticas de limpeza de residuos no mar e nas costas, nada sobre residuos mariños. Mesmo Galicia foi no pasado ano unha das 5 primeiras comunidades autónomas en emisión de gases de efectos invernadoiros. E a pretensión do Goberno Feijóo para o 2030 é unha reducción de emisión do 24,6%, cando a Unión Europea fixa un 40% e o Parlamento Europeo exixe un 55%. Non quero falar de residuos, non vou a falar da loita contra o lume, pero mire, é que estes antecedentes e a nula xestión medioambiental cando gobernaron esta cidade non son boas cartas de presentación á hora de que vostedes traen a este pleno unha moción sobre unha estrategia municipal contra o cambio climático. Mesmo xa vostedes cometen un erro situando na súa exposición de motivos o arranque da loita desta cidade por novos modelos nese eido no ano 2012. Mire, quixera lembrarlle que xa a planta de residuos, de tratamento de residuos, xa é un punto de arranque, igual que a planta de enerxía de bens, ou mesmo o recoñecemento do barrio dos Rosais, xa que falamos hoxe deles, cun premio europeo Philippe Rotier no ano 2002 como mellor calidade de ampliación urbán, onde a infraestructura verde foi determinante. Así pois, señores do Grupo Popular, benvidos á loita contra o cambio climático, pero non o fagan porque está de moda, non o fagan porque Madrid, gracias ao ofrecemento e compromiso dun goberno socialista, é nestes intres o centro da loita mundial contra o cambio climático. Esta loita supón compromiso, supón convencemento e a súa proposta é vaga, inconcreta e nada pegada á realidade da nosa cidade. Semella mesmo de conveniencia e a nosa cidade necesita proxectos solidamente implantados co compromiso contrastado de anos de experiencia e no convencemento ideolóxico. Por iso este grupo vai votar en contra. E se me permite unha cuestión brevemente, señora alcaldesa, quixera lembrarlle a todos os grupos que nesta cidade, como moitas outras cidades de Galicia, mesmo de España, estánse levando a cabo concentracións contra o maltrato animal por mor dese can que foi rematado e arrastrado por un cazador en Chantada. Nada máis e moitas gracias, señora alcaldesa. Moitas grazas, señora Fontán. Procedemos á votación desta moción. Non hai enmendas aquí, non? Perdón, votos a favor da mesma? Moitas grazas. Votos en contra? Grazas. Abstencións? Moi ben, non prospera a moción. Pasamos xa ao seguinte punto da orde do día. Señor secretario. A continuación están las preguntas de respuesta oral, preguntas de respuesta escrita y ruegos. Moi ben, pregunta de resposta oral. Primeira pregunta do Grupo Ciudadanos para o Goberno. Señora Martínez. La pregunta es, ¿ha exigido el Ayuntamiento a la empresa concesionaria del servicio de la hora que resuelva las incidencias y reclamaciones que afectan al normal funcionamiento del servicio y que eviten emitir a los usuarios sanciones generadas a raíz de los fallos derivados de la propia aplicación móvil? Señor Villoslada, polo Goberno. Sí, pois vaime disculpar, señora Martínez, pero os servicios de mobilidade nos informan de que non existen incidencias significativas na aplicación móvil. Non obstante, nos casos en que puntualmente sí que a aplicación poda fallar, outro tipo de problema, a propia plataforma dispón do sistema de xestión de incidencias coa empresa concesionaria. Discrepo totalmente. Tenemos un servicio de la hora que necesita una revisión, exigiendo a la empresa concesionaria que cumpla con un servicio eficiente y readaptar la ordenanza fiscal número 21 reguladora o la de gestión si fuese necesario. Una de las situaciones que mayor frustración provoca y que deja este ayuntamiento en mal lugar en lo que la hora respecta son los fallos o deficiencias en la app, una app validada por el ayuntamiento, la iPark,
pues se sanciona a los usuarios que quieren pero no pueden realizar el pago por problemas en la propia aplicación, dejándolos en una injusta desventaja y asumiendo cargas económicas, sanciones que quedan registradas sin haber cometido ninguna dejación de sus obligaciones voluntariamente. Los fallos en la aplicación son muy habituales, aunque ellos digan que no. Cuando da error, aun teniendo saldo, esta no deja pagar. Da un error en el que indica que se ha de comenzar el proceso de nuevo y cuando comienzas nuevamente el proceso vuelve a dar error repetidamente y siempre da el mismo error una y otra vez. Lo normal sería que mientras la aplicación se encontrara fuera de servicio, los usuarios no fueran sancionados por el personal de vigilancia, pero no, el personal impone las denuncias de la hora, al igual que los propios funcionarios de la policía local. Un atropello en toda regla a los usuarios que no tienen culpa ninguna de un servicio ineficaz e injusto. Si tenemos en cuenta que, aun habiendo enviado la reclamación al soporte técnico de la aplicación, no se evita la sanción, el sistema es tan deficiente que el vigilante no recibe la reclamación. Un ayuntamiento honesto con los ciudadanos entendería que ante esta situación el usuario debería de quedar exento de la sanción mientras no se soluciona la avería. Pues no es el caso, ya que han tenido incluso que hacer llegar la reclamación a este ayuntamiento para evitar ser sancionados como les ha venido pasando. Y le pregunto, ¿les devolverá el Concello la suma de todas las veces que se les han cobrado sanciones de 60 euros por culpa de los fallos del concesionario? Porque es el ayuntamiento quien recauda los ingresos, quien tiene derechos por anulación de denuncias, 60 euros o 30 en pronto pago, como así lo aprobaron en sesión plenaria en junio de 2017. Ya en enero y febrero del 17, PSOE y BNG, cuando se modificó la ordenanza de la hora en sesión plenaria, se quejaban de que la modificación no tuviese más amplitud, que podía abarcar más mejoras. Pues bien, ahora esos motivos para una revisión son más necesarios que nunca. La mayor parte de los usuarios que sufren este avasallamiento además son autónomos a los que les cuesta salir adelante, luchar en el día a día por sus negocios y el ayuntamiento, en vez de facilitarles la realización de su trabajo, les crea problemas. Y yo misma soy testigo de estos problemas, de los fallos a los que vas allí al servicio y te dicen que no pagues a través de la aplicación, que no funciona, que vayas a las máquinas y que pagues en las máquinas. Muchas gracias. Sí, ben, non vou discutir que pode haber incidencias puntuais, porque temos un dato de incidencias puntuais ano, pero eso non significa que a aplicación este fallando de forma generalizada. En todo caso revisaremos os posibles fallos que pode haber de forma máis sistematizada. Tamén quero dicirlle que a aplicación móvil se está utilizando por parte de máis dun 50% dos usuarios, quere dicir que non está sendo esa a razón que está a disuadir da utilización da aplicación e, en todo caso, se hubiera algunha denuncia, algunha sanción incorrecta, evidentemente as vías de reclamación están abertas para poder subsanar esa situación. Insisto, trataremos de mellorar a aplicación, pero o que sí que nos comunican os servicios de mobilidade que non existe un fallo xeralizado deste tipo de comunicación de incidencias. Gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta de Ciudadanos sobre os orzamentos. La pregunta es, ¿qué previsión tiene el Gobierno para la aprobación definitiva de los presupuestos de 2020? Señor Laje. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, a previsión pois é que cando poidan estar conformados e acordados para ser sometidos a pleno se cumpla. Non lle podo decir moito máis. Creo que a vontade expresada é clara, pero creo que non é bo, digamos, poñer o carro diante dos bois. La pregunta es cuándo va a entrar en vigor el urgente y necesario nuevo presupuesto. Esta misma semana leíamos en la prensa que la alcaldesa aseguraba que la aprobación inicial estaría lista en enero, pero bueno, lo cierto, la sensación es que está yendo todo más lento de lo deseable. Parece que pudiese parecer que no se ha aprendido mucho de errores pasados, parece que no seamos conscientes de la necesidad urgente que tiene esta ciudad de salir del bache en la que se ha metido. Y aunque la pregunta es para el Gobierno, no podemos pasar por alto el reclamar también a la marea sentido común y que se acuerden de su etapa en el Gobierno para no cometer los mismos errores y para no entorpecer innecesariamente, vamos, que arreglen sus posibles diferencias cuanto antes por el bien de los ciudadanos.
porque los ciudadanos nos merecemos, desde luego, unos presupuestos nuevos y los únicos perjudicados somos los coruñeses. Creo sinceramente que están capacitados todos para ejercer con toda la responsabilidad que se les presupone y con la capacidad de diálogo de la que se ha hecho gala hasta ahora para negociar o renegociar con sensatez los acuerdos a los que han llegado y que no se están cumpliendo o que crean que se puedan incumplir. Estoy segura de que no serán temas tan insalvables como para bloquear los presupuestos una vez más. Hemos tenido más prisa por ocuparnos de los presupuestos de la Xunta que de los que afectan más directamente a los coruñeses. Pongámosle el mismo ímpetu. Muchas veces han dicho que uno de sus objetivos era cambiar la dinámica del mandato pasado y que la ciudad contase al inicio de año con un nuevo presupuesto, pero estamos a 5 de diciembre y las cuentas no dan. Como decía antes, todo está yendo más lento de lo que quisiéramos, las buenas intenciones no se traducen aún en resultados visibles. Nuestra intención ya la conocen, es facilitar la aprobación de los presupuestos, contribuir a sacar adelante por fin unas cuentas que permitan trabajar y corregir todas las deficiencias que tiene esta ciudad. Hay que llevar las inversiones a los barrios, hay que agilizar y facilitar el empleo y la actividad empresarial. Hay además, como priorizan ustedes, elaborar unos presupuestos progresistas y comprometidos con la ciudad, pero nos gustaría estar ya a estas alturas revisando algún borrador. El tiempo pasa muy rápido, no podemos permitirnos el lujo de seguir con los presupuestos prorrogados. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa. Señora Martínez, eu agradezco a ponderación na crítica. Dende logo, sei que entende perfectamente cal é a composición da corporación, a vontade expresada por este grupo municipal é unha vontade que se debe de conformar facendo posible que haxa unha maioría suficiente para acordar uns orzamentos progresistas para esta cidade. Se está traballando niso, evidentemente a todo o mundo lle gustaría ir con maior celeridade, diríamos aquilo de sin prisa pero sin pausa, ou con boa letra. Eu aproveito para agradecerlle as aportacións que ten feito e xa lle digo que as propostas que vostede, como voceira do seu grupo, achegue, serán tidas en conta e serán escoitadas. E agradezco, sobre todo, que a pesar de que coñece que hai un acordo con dous grupos, co grupo do Bloque Nacionalista Galego e co grupo da Marea, vostede non se autoexcluíra e fora capaz de trasladar propostas para a conformación do orzamento, é dicir, que quixera estar na construcción en positivo. Como esa é a atitude que se está a amosar por parte do seu grupo, entendendo a crítica que formula, como non a vamos a entender? A nós tamén nos gustaría ir moito máis rápido. En calquera caso, o obxectivo que temos é que poida haber uns orzamentos o antes posible. E entendendo, ademais, esa formulación positiva, con toda a crítica que teña que haber, o que nos comprometemos é a estudiar aquelas propostas que vostede ten trasladado ao Goberno ou que está achegando nestos días. Bueno, creo que hai unha diferencia sustancial co grupo do Partido Popular, neste caso que todos os grupos tuveron reunións, pero decideu legítimamente que esperaría que houvese un proxecto de orzamentos para poder velo ou para poder enmendalo ou para poder negocialo. E o Goberno non lle parece mal. Simplemente digo que aquí todos aqueles que queren aportar teñan máis escanos ou teñan menos, teñen a oportunidade. Eu agradezco que o seu grupo o teña feito, porque creo que vostede, desde que chegou á corporación, se situou no Novo Testamento e algún outro grupo, como o Partido Popular, se sigue situando no Vello Testamento falando do pasado. Eu o que lles invito, lóxicamente, é a que fagan aportacións e propostas. Por que? Bueno, pois porque andaremos un camiño que, desde logo, non deixa de ser un camiño no cal podemos atoparnos todos. Que ben, señor Laje. Última pregunta. Non digo que toquei o timbre e rematara. Señora Martínez, última pregunta sobre deportes.
La pregunta es si tiene pensado el Gobierno distribuir el dinero destinado al fomento de la práctica de los diferentes deportes directamente a las entidades deportivas o también a través de asociaciones que no hacen la función directa de fomento del deporte. Señor Borrego. Gracias, señora alcaldesa. Buenas tardes a todos. El Gobierno municipal distribuirá el dinero para apoyo de las entidades y clubes en función del criterio de su competición oficial basada en competiciones reconocidas o federadas cuando existan federaciones. Es cierto que sabemos que hay entidades y asociaciones que trabajan a través del deporte sus labores de inclusión, de integración, y en ese sentido estamos ya hablando también con la Consellería de Benestar Social precisamente para dar salida a esa demanda. Pero, por outra parte, estamos atados ás competicións oficiais. Desde Ciudadanos consideramos que lo lógico y justo es que el dinero que se destine de los presupuestos a los convenios elaborados para la promoción de los diferentes deportes sea directamente para las entidades que realizan específicamente la labor que se describe en el convenio, fomento de la actividad deportiva de voleibol, de fútbol, de gimnasia, etc. Como ya comentaba antes, nuestro deseo es que los presupuestos se aprueben cuanto antes y nuestra voluntad de apoyarlos es manifiesta, pero vamos a exigir que se cumplan unos requisitos, y uno de esos requisitos es que el dinero para la partida de fomento de cada uno de los deportes sea destinado directamente a las entidades que desarrollan esa actividad y no que ese dinero vaya a entidades interpuestas, a entidades que actúen como si fuesen gestorías de los clubs, que son a los que debe llegar el dinero directamente, porque son los clubs los que fomentan la práctica del deporte, no las asociaciones que engloban a clubs. Pongamos un ejemplo claro, la FAC, la Asociación de Fútbol Aficionado de A Coruña. ¿Qué opciones tienen los clubs que no pertenecen a la FAC de acceder a estas ayudas? Recordemos que no todos los clubs pueden entrar en la FAC porque la asociación exige una serie de condiciones para entrar que, por cierto, no exige después para mantenerse. Creemos que es injusto que el reparto es desigual para los clubs porque hay casos de clubs que solo tienen un equipo que al final reciben más dinero que otros que están fuera de la asociación con 4 equipos, por ejemplo. Una vez más, insistimos en recordarle al Gobierno, a la corporación, que nuestro deber es velar por la igualdad, en este caso de las entidades deportivas, como se ha hecho, por ejemplo, en la campaña de Navidad y en apoyo al pequeño comercio, a todo el pequeño comercio a través del Concello y no de asociaciones, para no dejar a nadie fuera. Igualdad que tampoco parece que se cumple en cuanto a los locales. Nos responden esta mañana a una pregunta escrita que no hay locales para las entidades deportivas. Sin embargo, la FAC tiene su sede en La Torre. A lo mejor pagan alquiler, en ese caso me gustaría saber cuánto pagan. Por supuesto, no estamos en contra del asociacionismo, pero lo que es una evidencia es que los que desarrollan el fomento del deporte son los clubs, no una entidad que lo que hace es gestionar el dinero de la ayuda, una entidad que actúa como gestor administrativo de esa ayuda a los clubs, además pudiendo incurrir en incompatibilidades. Es digno reconocer el esfuerzo que hacen los clubs atendiendo al fomento del deporte y a la educación deportiva de miles de niños en esta ciudad, llegando allá donde no puede llegar el Concello. Es digno, pues, atenderlos y ayudarlos, pagar en tiempo, no ponerles trabas y que todos tengan las mismas posibilidades. Por eso insisto en que no pondremos obstáculos, como decía, para aprobar los presupuestos, pero exigiremos que los que reciban el dinero sean las entidades que fomenten el deporte directamente, los clubs. Señora Martínez, yo no voy a defender aquí a la FAC, que es una entidad que tiene un convenio con el Ayuntamiento y que está totalmente justificado de la manera más exquisita posible, porque lo conozco personalmente. En cualquier caso, sí decirle que los clubes que, por la razón que sea, no solamente porque no puedan pertenecer o porque no quieran entrar en una asociación, tienen la puerta abierta de la Concejalía para solicitar los apoyos que consideren necesarios en función de los que les puede la Concejalía dar. Y en ese sentido, sí hay clubes que no pertenecen a la FAC, que tienen un convenio determinado y que se cuantificará en función también de lo que el Ayuntamiento aporta a la FAC, que no es el total del dinero que ingresa a la FAC, por supuesto, porque no solamente percibe ingresos de este Ayuntamiento para luego repartir como sus criterios obligan a nivel asambleario que lo hagan. Pero en cualquier caso podremos estudiar el convenio sin ningún problema e invitar a los equipos que lo necesiten a acudir a la Concejalía y solicitar el apoyo económico que merezcan. Es cierto que quiero agradecerle que me haga este tipo de pregunta porque es una pregunta que no deja de atender a una demanda real, a una demanda necesaria
de algún tipo de entidades y de clubes en este caso. Valoro positivamente porque en contraposición pongo lo que hace algún otro concejal compañero de esta corporación, de la bancada popular, donde nos llena el orden del día de ruegos inviables, inútiles, no argumentados sobre temas irreales o imposibles y que no presenta ni preguntas ni mociones porque sabe que precisamente no se podrían contestar y que solo se dedica a hacer ruido y juegos pirotécnicos en redes sociales, haciéndonos a todos perder un poquito el tiempo en temas como podrían ser mucho más importantes de resolver la problemática laboral de los trabajadores de las instalaciones que la Xunta de Galicia a nivel deportivo gestiona, no sabemos todavía por qué, y que como vecinos también merecen cobrar un salario digno a fin de mes y no tener que tener problemas de ese tipo. Por eso agradezco que las propuestas y las preguntas vayan para fundamentar soluciones y necesidades de la ciudadanía y no para hacernos perder el tiempo. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Borrego. Turno xa do Bloque Nacionalista Galego. Primeira pregunta, señora Beira. Sí. Vai cumprir o Goberno local actual o acordo de mediación ao que chegou o Concello da Coruña para a execución da sentenza que obrigaría a demolición do antigo edificio Conde de Fenosa? Señor Díaz Villoslada. Sí, o Goberno está a dar cumprimento en todos os seus termos ao acordo de mediación intraxudicial para a execución da sentencia que afecta ao edificio Conde de Fenosa. Sí, o certo é que a principios do mes de novembro, alrededor do 9 de novembro, a principios dese mes, anunciouse ou saiu, cando menos en prensa, que o Concello non tiña, o Goberno non tiña pensado investigar as responsabilidades a respecto do Conde de Fenosa. Houbo varios xornais que titularon con esta cuestión e iso é o que nos levou ou o que motiva esta pregunta oral en pleno. Porque o certo é que, aínda que nós, desde o Bloque Nacionalista Galego, somos tremendamente críticas con ese acordo de mediación, é evidente que é mellor pagar 3 millóns que pagar 60 e afundir as contas municipais. Iso é unha realidade, é unha obviedade. Mas o certo é que cando se chega a ese acordo de mediación que implica non demoler o edificio, polo tanto non facer ter que facer esa derrama de fondos públicos para demolelo, chégase a varias digamos que ese acordo de mediación ten varias conclusións, non? Unha delas é a elaboración dun código de boas prácticas que tiña que facer o anterior goberno municipal e que fixo o anterior goberno municipal e publicou no boletín oficial da provincia, na que precisamente se fala de que hai que abrir investigacións naqueles casos no que haxa unha digamos, danos a particulares que teñan que ser indemnizados pola Facenda local, como así tamén o indica a Lei do Réxime Xurídico do Sector Público. Non están, polo tanto, este Goberno municipal, como estaba o anterior, o firmar ese acordo de mediación e sancionar ese acordo de mediación, están obrigados a investigar sobre esta cuestión porque, efectivamente, hai 3 millóns de euros que se lle pagan ao denunciante do caso e unha derrama que tamén vai haber de cartos públicos e que se orzamentará para o ano que ven para pagarlle ás persoas damnificadas directamente, ás persoas que viven no Conde de Fenosa. Polo tanto, hai unha obriga do Concello, igual que había de habilitar os fondos para pagar esas indemnizacións. Entón, queremos saber se se vai investigar, se está comprometido o Goberno municipal con cumprir este acordo de mediación, con cumprir este código de boas prácticas. Eso é o que queremos saber. Sí, señora Beira, como lle decía, este Goberno, como calquera outro que estivera nesta situación, ten que levar adiante as 5 estipulacións dese acordo de mediación intraxudicial de 31 de xaneiro de 2019. Esa a primeira estipulación, que é a sustitución da execución in natura da sentencia co mantemento do antigo edificio Fenosa, pois está en marcha. O recoñecemento público por parte do Concello fíxose nas correspondentes roldas de prensa. Estamos, en relación coa terceira das estipulacións,
ultimando a modificación puntual do plan para o establecemento deste edificio con carácter singular. En relación coa cuarta das estipulacións a que fai referencia, que é o protocolo de boas prácticas urbanísticas por parte do Concello e que se publicou efectivamente no Boletín Oficial da Provincia do 22 de marzo de 2019, recóllense, entre outros temas, que darían para moita análise, as accións de regreso e de repetición que efectivamente este Concello está tramitando como continuidade das diligencias que se iniciaran por parte do Goberno anterior. E en relación coa estipulación quinta, referida ás bases para a compensación aos propietarios do antigo edificio de Fenosa, tamén se están a ultimar as directrices ou as bases para poñer en marcha esta das últimas estipulacións que esperamos estean rematadas antes de que finalice este mes de decembro. Máis nada, gracias. Moitas grazas, señor Villoslada. Seguinte pregunta do bloque. Señor Jorquera. Que actuacións ten previsto levar a cabo o Goberno municipal para evitar a turbidez da auga que afecta sobre todo os barrios do Castrillón, Monelos e os Castros? Señora Fontán. Xa solicitamos toda a información o máis detallada posible a Emalsa, que nos comunica que xa están en vías de solucionar o problema da turbidez da auga nestas zonas. Señora concelleira, mire, no pasado pleno ordinario, celebrado o 7 de novembro, aprobouse un cambio nas ordenanzas para recoñecer o dereito de acceso á auga potável e o saneamento como un dereito humano, trasladando as ordenanzas a Resolución 64.292 da Asamblea Xeral das Nacións Unidas. Parécenos moi ben, por iso votamos a favor, pero non deixa de ser un brinde ao sol, unha declaración grandilocuente, se mentras tanto os veciños do Castrillón, Monelos, os Castros, tamén Eirís, seguen agardando por unha solución ao problema que motiva esta pregunta. Porque non é un problema puntual, por moito de que Malsa fale de episodios aleatorios, os casos de turbidez na auga véñense repetindo durante os últimos meses en todos os barrios que dependen da estación de bombeo de Eirís, aínda que tamén se registraron episodios en Monte Alto, o Ventorrillo e Catro Camiños. Incidencias que se registran, sobre todo os sábados e domingos, cando a auga sae máis marrón. E Malsa atribúe a causa a cambios da presión nalgunha parte do sistema. Os picos de consumo que se registran, sobre todo os sábados, de 10 da mañá a 3 da tarde, fan que a presión da auga sexa máis forte e arrastre máis sustancias. O caso é que Malsa insiste en que a auga é potável e é salubre. Segundo Malsa, o problema non afecta a calidade da auga, mas o certo é que moitos veciños teñen que recurrir a mercar auga embotellada, tanto para consumo humano como, por poñer un exemplo, para poñer lavadoras. Pero, ademais, eu pregúntome como pode falarse de calidade da auga nesta situación. Se vostede ten un bebé, por exemplo, señora concelleira, usaría auga marrón para facer un biberón. Pero, ademais, a auga non é só necesaria para beber. Tamén é necesaria para ducharse ou para poñer lavadoras e dificilmente un pode asearse ou pode lavar a roupa se a auga ás veces é marrón e ben cargada de sustancias. E, ademais, este problema pode provocar a avería de electrodomésticos. Pero a auga non é necesaria só para o consumo doméstico. Pensemos o impacto que este problema xera, por exemplo, os establecementos de hostelería, ou as perrucarías, ou as lavandarías. Por iso, señora concelleira, pedímoslle que xerza a súa responsabilidade política e que urxe a Emalsa a procura dunha solución, porque por moito que Emalsa diga que está en vías de solución, é o que ven dicindo os veciños desta zona dende hai 3 meses e o problema sigue sen solucionarse. Pedímoslle, polo tanto, que sexa vixiante, que xerza as súas responsabilidades e que demande unha solución e unha solución urxente, porque iso é o que demanda a veciñanza afectada. Moitas grazas. Ben, estou totalmente de acordo con vostede, señor Jorquera, na importancia de contar con auga que non só se digan que ten a calidade idónea para a súa utilización, sino que ademais o pareza a hora de que saia polos grifos das nosas casas. Mesmo onte, diante deste pleno, da celebración deste pleno, pedimos o último informe a Emalsa da situación. Nos pasan unha parte técnica onde din que en colaboración incluso coa Universidade da Coruña fixeron unha
análise da reducción da concentración de determinadas sustancias na auga, análise das características de conducción e funcionamento hidráulico dos sistemas de suministro, análise dos sistemas de desinfección final á saída da planta de potabilización, e sí que recoñecen efectivamente que vostede di, que xa de todo o mundo coñecido, de que hai uns picos que coinciden fundamentalmente en fin de semana entre 11 da mañán e 1 da tarde, donde encontrámonos con unha forza de 70 litros por segundo. Estes aumentos de caudal conlevan un aumento de velocidade da auga, que fai un efecto arrastre nas conduccións e xeneran esa turbidez, según sempre os informes técnicos que avalían. Evidentemente, esta concelleira preguntoulle cal iba a ser a solución que xa ían a poñer en riba da mesa, e a que nos plantexan é que van a minimizar as velocidades en hora punta a fin de evitar o efecto arrastre. Iso non vai a afectar en absoluto nin a potabilidade, nin moito menos o servizo en todos os domicilios, en todos os comercios. Por lo tanto, estamos seguindo de perto esta solución que Malsa está poñendo en funcionamento. En todo caso, o compromiso pola nosa banda, como non pode ser de outro xeito, que estaremos en riba deste asunto. Moitas gracias tamén. Moitas grazas. Última pregunta do Bloque Nacionalista Galego sobre as actuacións do Goberno en Nostián, señor Jorquera. Sí, o que preguntamos ao Goberno municipal é que actuacións pensa adoptar a respecto da planta de Nostián ante as últimas novedades. Entón, quixeras comenzar expoñéndolle, señora concelleira, que estes son os plegos das cláusulas de concesión administrativa que regularon no seu momento o concurso de concesión da planta de Nostián. No artigo 2 dice que ao rematar o contrato, o contratista queda obrigado a continuar prestando o servizo até que realizado o novo concurso o adxudicatario se faga a cargo da súa xestión ou ben dito servizo sexa prestado directamente polo Concello. Segundo este plego, o Concello ten dereito a ditar as ordes para manter ou restablecer as prestacións correspondentes, impoñer sancións, asumir temporalmente a xestión directa dos servizos ou rescatar a concesión. O artigo 7 establece que o órgano de contratación ten a prerrogativa de interpretar o contrato, resolver as dúbidas que presente o seu cumprimento, modificalo por razóns de interese público e acordar a súa resolución e determinar os efectos da mesma. E, por último, o artigo 41 di textualmente o seguinte: sempre que o concesionario incurra en infraccións graves que poñan en perigo a xestión a caída dos servizos ou prexudiquen os intereses dos usuarios, o Concello poderá proceder a intervir e secuestrar a concesión facéndose cargo directamente de xeito temporal dos servizos, utilizando o mesmo material e persoal adscrito aos mesmos. A efectos da intervención, o Concello designará un interventor técnico que sustituirá total ou parcialmente os elementos directivos da empresa concesionaria. Señora concelleira, a isto é o que nos referimos cando instamos o Goberno municipal a facer uso de todas as ferramentas legais. Non abonda con anunciar sancións, é necesario, como reclaman os traballadores, man dura para facer fronte á chantaxe da empresa. Porque só así se pode calificar a atitude de Nostián. Pretende utilizar como reféns os traballadores, anunciando o decaimento do convenio colectivo e a aplicación dun ERTE que afectará o 40% do cadro de persoal. Estas medidas non só atacan dereitos laborais, poñen en perigo a propia prestación do servizo, pois non só significará unha reducción da plantilla, sino que impedirá que as baixas ou as vacacións se podan suplir contratando traballadores temporais, como pretende utilizar tamén como reféns os concellos do Consorcio das Mariñas. Por certo, ven de publicarse tamén, témolo aquí, o convenio sobre xestión conxunta suscrito co Consorcio das Mariñas. Aproveito para decirlle que somos firmes partidarios desta fórmula de xestión conxunta. Para articular a área metropolitana hai que avanzar na prestación conxunta de servizos. Por iso, formúlolle unha nova pregunta. Vai convocar a comisión de seguimento prevista neste convenio, pero, sobre todo, vai utilizar todas as ferramentas legais para facer fronte á chantaxe de Albada, incluída, se for necesaria, a intervención e secuestro da concesión. Moitas grazas. Ben, pois, señor Jorquera,
como non pode ser outro xeito, estou totalmente de acordo no que vostede plantexa con respecto á actitude intolerable, inaceptable de Albada Urbaser con respecto xa non só ao futuro dos traballadores, senón ao futuro da planta, a rescisión unilateral do convenio, do contrato, e, por suposto, do chantaxe a que quere someter nada menos e nada máis que ao Concello da Coruña. É inaceptable e intolerable. Levamos 2 ou 3 meses tentando de ir, digamos, cubrindo metas con eles. Tentamos, por activa, por pasiva, de que entenderan cal era a posición. Eles só tiñan unha, que era económica. Esa é inviable pola nosa banda. Non podemos facer nada que este fora da legalidade. E, como xa lle comentamos hoxe pola mañan aos traballadores, e yo dixo de viva voz a alcaldesa, a este goberno non lle vai a temblar a man en facer e asumir calqueira medida dentro da legalidade e a legalidade é ese mesmo contrato para acabar con esta situación, para rematar con esta situación. Hoxe mesmo estuvemos tomando máis medidas e seguiremos a facelo. E quero tamén aproveitar a ocasión para anunciar que hoxe mesmo Medio Ambiente remitiu a contratación os pliegos da novo contrato de Nostián, a nova contratación de Nostián. Ese era tamén un argumento trampa, un argumento falso por parte de Albada para rescindir o contrato e negarse a súa prórroga, porque era sine die para eles. Agora saben que non é sine die, que hai unha data máis perto, máis lonxe, pero hai unha data que non son os 5 anos. Por tanto, que se deixen de falsos argumentos, que se deixen de utilizar aos traballadores como un arma, xa non contra o Concello, senón tamén contra os ciudadanos, porque van a ser os que se poden ver máis mermados no servicio de recollida e de tratamento dos residuos, e nos parece, xa digo, inaceptable. E quero deixar ben claro que a este goberno non lle vai temblar a man para chegar ata o último dos recursos legais que nos permite esta situación e que vostede tamén acaba de sinalar. Nada máis. Moitas grazas, señora Fontán. Rematado as preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Turno para a Marea Atlántica. Señora Delso, primeira pregunta. Sí, boa tarde. Garantiza o Goberno municipal a xestión directa dos equipamentos deportivos, nomeadamente do Polideportivo do Castrillón e de San Diego? Temos abertos todos os escenarios posibles da xestión deses e de outras instalacións. Sí. As instalacións deportivas municipais son equipamentos de proximidade, espazos que contribúen á cohesión da cidade e dos seus veciños e veciñas. O modo de xestionar os equipamentos tamén. Por iso é importante que a veciñanza saiba cal é o modelo que defende o Goberno local a hora de xestionar as instalacións deportivas municipais. Aposta o Goberno de Innerrei por unha xestión directa ou por continuar concesionando os equipamentos públicos á xestión de empresas privadas? Saben cal é o modelo que defende a Marea Atlántica? A xestión 100% pública. Este é o modelo que defendimos para o Polideportivo do Castrillón. Entre outras cousas, porque este é o modelo que reclaman tamén os veciños e as veciñas do barrio a través da súa asociación de veciños. Aproveito para saudar a Ramiro Otero, o seu presidente, que está hoxe connosco. O Polideportivo Castrillón, que está a piques de ser unha realidade despois de décadas agardando, e non vou a relatar de novo as razóns nin os bloqueos políticos que padeceu o anterior goberno, pero sobre todo os veciños e as veciñas do barrio, que poderían ter a día de hoxe as obras en marcha. Houbo que agardar a 1 de outubro para que o Consello de Administración de Musa aprobara a licitación do Polideportivo, cun proxecto deseñado no mandato da Marea Atlántica en colaboración coas entidades do barrio. Confiamos en que este barrio poida ter a súa piscina e a súa polideportiva funcionando antes de que remate o ano 2020. Pero unha vez encauzada a licitación da obra, hai que encauzar e, sobre todo, garantizar a xestión pública desta futura instalación municipal. De esta, pero tamén daquelas instalacións cuxa concesión está rematada ou a piques de rematar, como é o caso de San Diego.
É evidente que o feito de contar con distintos sistemas de xestión xera disfuncións tanto na xestión como na atención á veciñanza e a todas as entidades que utilizan estas instalacións públicas. Como sabe o Goberno, EMUSA ten unha encomenda de xestión para as instalacións deportivas. EMUSA podería asumir a xestión directa dos equipamentos deportivos municipais e podería facelo progresivamente. Dende a Marea Atlántica, cremos que hai que traballar nesta liña para mellorar a xestión e o mantemento das instalacións deportivas municipais. Ademais, isto suporía traballar nun proxecto precioso e de sentido común, a implantación dun carné único de usuario a través da empresa municipal de Musa, o que significa desenvolver unha única tarxeta para os veciños e veciñas e para todas as instalacións deportivas. É perfectamente viable facelo, pero que ademais é o momento de tomar a decisión, porque a decisión que se tome para a piscina do Polideportivo do Castrillón ten que ser a mesma que se tome para a instalación deportiva de San Diego, cuxa concesión remata en maio de 2020. Insistimos na pregunta porque temos a sensación de que o Goberno titubea, que o Goberno dubida. Levamos dende que arrancou o mandato preguntándolles na Comisión de Deportes, no Pleno, a través de distintas preguntas escritas, pero as respostas son sempre as mesmas, vagas e dubitativas, e preocúpanos. E tamén preocupan aos veciños e as veciñas. Pedímosles valentía e dilixencia, particularmente a Consellería de Deportes con este asunto. Grazas. Grazas, señora alcaldesa. O fundamento da cuestión, segundo o noso entender, é primar as mellores condicións que promovan a creación de novos espazos e de xestionar os que hai, mellorando tamén e dignificando a calidade de emprego, as condicións laborais e, sobre todo, a oferta de servizos cidadáns que sea popular e totalmente accesible, de calidade e de continuidade. Cando se fala de xestión directa, o que estamos falando prácticamente do que se coñece popularmente por municipalización, que conlevan moitísimas dúbidas, porque, bueno, estamos no tempo que estamos, unha xestión a través dunha empresa, dunha concesión ou dun contrato de servizos, pois é completamente diferente segundo de como se trate. Efectivamente, é unha decisión non é dubitativa, é unha decisión que tamén temos que contemplar en función dos plazos que hai para rematar determinadas concesións e outro tipo de actuacións nas que pode convir estudiar fórmulas tamén de xestión indirecta ou de concesión, porque non cabe dúbida que tamén o que a resolución da construcción, por exemplo, de novas infraestructuras pode conlevar beneficios en función do tipo de xestión que escollamos despois. Por iso, non tardaremos en respostar fehacientemente a pregunta en canto podamos definir todos os espazos que queremos xestionar e aí veremos a mellor solución para facelo. Aproveito tamén para falar deste tema de instalacións, un pouco abondando no que facía antes coa señora Martínez, agradecéndolles tamén esta pregunta, que, por suposto, terá unha resposta cumprida, ben fundamentada. En troques do que ocorre tamén con esa lista de ruegos que eu lles comentaba antes por parte do compañeiro do Partido Popular, no que nos insta a falar de determinadas cousas totalmente incomprensibles, e polo menos poderíamos falar tamén da injustificación de que persista a xestión por parte da Xunta de Instalacións e do estado das mesmas, que desde logo deixa moito que desexar. Por lo demais, nada máis. Moitas grazas, señor Borrego. Seguinte pregunta oral da Marea Atlántica, señor Varela. Sí, grazas. Como pensa o Goberno local dar resposta ás demandas e necesidades da veciñanza dos barrios que circundan a futura cidade das TIC? Señora Acon. Gracias, alcaldesa. Ruego al Grupo de la Marea si puede ser más concreto en su pregunta. Gracias. Eu creo que a pregunta é bastante concreta, pero, bueno, si quere lle explico con un poquinho máis de detalle. A cidade das TIC vai a provocar unha serie de dinámicas nese entorno, é unha operación urbanística de moita intensidade que vai introducir a máis de 3.000 personas nese barrio no futuro e, lóxicamente, a cidadanía está preocupada. A cidadanía dos barrios adxacentes está preocupada polas dinámicas que se poden xerar a nivel de mobilidade, de necesidades de infraestructuras, de equipamentos, e iso é o que queremos que respondan. Tanto en la Concejalía de Urbanismo como la de Innovación e Industria nos hemos reunido con la plataforma que aglutina la Asociación Sociocultural Campo da Pena, la Asociación de Vecinos Os Nosos Lares de Palavea, la de Peralonga, os Remuseiros Castro del Viña, as Revoltas da Zapateira e o Xeo Carré de Irís, quienes nos han trasladado sus inquietudes y preocupaciones acerca del futuro proyecto a desarrollar en los terrenos de la fábrica de armas conocido como la Ciudad de las TICs.
Las necesidades actuales no variaron desde que ustedes dejaron el Gobierno y que estamos intentando solucionar. Lo que está claro es que el desarrollo de la ciudad crecerá y, por tanto, será necesario dotar las infraestructuras de planes eficientes y modernos, de servicios necesarios para la ciudad, teniendo en cuenta una actuación conjunta que beneficie a los vecinos y las vecinas, la industria y su entorno de un modo sostenible y no dejando de lado los demás barrios de la ciudad. Sin duda, y así se lo hicimos saber en esas reuniones, estamos y estaremos en contacto con las entidades vecinales para tener en cuenta sus preocupaciones, en coordinación entre las diferentes concejalías, la Universidad, Fomento, en el desarrollo de que es un proyecto ambicioso que permitirá mejorar y ampliar los espacios comunitarios de uso público, como espacios deportivos, socioculturales, movilidad, etcétera. Un proyecto que además permitirá la creación de empleo cualificado y estable. Y esto es importante subrayarlo en un mes donde la subida del paro en Galicia lo ha hecho por encima de la media española, que ha sido un 0,6% y en Galicia un 0,8%. Aumento por cuarto mes consecutivo, siendo el peor dato en 3 años. Recordamos que las competencias en empleo e industria las tiene la Xunta, gobernada por el Partido Popular. Quienes llevan 10 años gobernando, gobernaron esta ciudad durante 4 años con unas cifras de desempleo de un 20% y con un Gobierno estatal durante 7 años. Desde luego, esta concejalía apuesta por este proyecto que supondrá la creación de un polo tecnológico en Galicia y que supondrá mejoras para toda la ciudad. Muchas gracias. Sí, bueno, antes de meterme efectivamente na cuestión urbanística, que é a que quería que nos resolveran, non con moito éxito, como estou vendo, bueno, decir que se non me trabuco os datos do paro nos últimos meses non son para botar cohetes aquí na cidade, creo, segundo me dio o meu compañeiro, que subiron na cidade. Bueno, nos, efectivamente, cando no pasado mandato naceu, non, ou empezou a xestarse o proxecto da cidade das TIC, bueno, apoiamos, impulsamos, porque entendemos que é un proxecto que pode ser moi positivo para un sector o das novas tecnoloxías que é puxante na cidade e que aínda o pode ser máis. Sin embargo, efectivamente, dende as competencias municipais, defendendo as competencias municipais, especialmente no eido urbanístico, puxemos en coñecemento do resto das administracións implicadas que, lóxicamente, non queríamos que este novo desenvolvemento xenerara novos problemas para ese entorno. E temos exemplos moi cercanos que demostran como desenvolvementos urbanísticos abordados como se a cidade fora unha tábula rasa, pois terminaron xenerando problemas serios para a veciñanza do seu entorno. E estou falando do parque ofimático. Os veciños del Viña que antes estaban na porta queixándose da súa situación, eu creo que son o gran exemplo de como a praxe urbanística pode xenerar problemas máis que solucionalos. E por eso era esta pregunta e a nosa reivindicación. Nos creemos que este desenvolvemento debería, como demandan os veciños que efectivamente tamén se reuniron connosco para trasladarnos a súa preocupación, debería de solucionar problemas nesa zona que ten grandes problemas de conectividade nesa zona periférica da cidade, onde se sitúa o barrio de Pedralonga ou de Palavea ou de Santa Xema, Eirís, Ofimático, o propio Montemero. Bueno, pois son barrios situados na periferia da cidade que foron desconectados da cidade e con moitos problemas, especialmente de conectividade e que entendemos, e de carencia de equipamentos, que é outra das demandas que poñen en riba da mesa os veciños desa zona, e que entendemos que a través dun desenvolvemento como este esas carencias se poderían solucionar. E por eso rematou o tempo, señor Varela. Sí, xa remato. Por eso, efectivamente, encargamos ese informe de análise de infraestructuras viarias existentes no entorno da futura cidade das TIC, que solicitamos acceso para saber en que situación estaba e que se nos denegou o acceso. Quería tamén dicilo neste pleno. Nos extrañou que se nos denegara acceso a un expediente municipal que, por outro lado, impulsáramos nós. Entón, xa remato, nos creemos que o que hai que conseguir é que a cidade das TIC sexa un barrio máis da cidade e non un recinto exclusivo e os seus equipamentos e infraestructuras sirvan aos barrios adxacentes. Grazas. Grazas, señor Varela. Reitero mi respuesta anterior, simplemente la petición que ha hecho el señor Varela respecto de ese informe que se está ultimando y que hay una comunicación permanente con la Concejalía de Urbanismo a la hora de valorar ese informe y el impacto que puede tener el desarrollo de dicho proyecto sobre la ciudad y concretamente sobre esos barrios. Y que hay una comunicación permanente con la asociación de vecinos con los que hemos quedado en reunirnos periódicamente para informarles de cómo se va a desarrollar el proyecto. Nada más. Gracias. Muchas gracias, señora
a CON. Última pregunta do Grupo da Marea Atlántica, señora García. Sí. Como ten previsto o Goberno municipal garantir o emprego na planta de residuos de Nostián a partir do 1 de xaneiro de 2020? Este Goberno vai adoptar todas as medidas que sexan necesarias para o mantemento da planta, do servicio ao Concello e ao Consorcio e cos mesmos traballadores hoxe, a semana que ven e o día 2. Sí, a día de hoxe se concentraba na Praza de María Pita a plantilla da planta de tratamento de Albada, avisando que a partir do próximo domingo teñen previsto levar a cabo unha folga. Non é a primeira vez, nos vivímolo en varias ocasións, tanto co persoal da planta de tratamento como de outros servicios relacionados a recollida de lixo ou a limpeza viaria. No caso da planta de Nostián, o feito de que Albada sistemáticamente está perdendo sentencias judiciais con un custo multimillonario está conducindo a que atope vías alternativas de presionar o Concello e saírse coa súa, e é frecuente que utilice a plantilla de traballadores como moeda de cambio para presionar pois onde máis doe. Conflitos deste tipo, en 4 anos vivimos varios, houbo tamén amenazas de ERES e rebaixas salariais, houbo tamén o conflito alrededor do selado do vertedoiro, que para Albada é moi relevante porque son 3,5 millóns de euros, houbo conflito dos acúmulos de rechazes, onde houbo que intervir, eu creo que o Goberno saínte e o Goberno entrante tamén, e avisamos a Xunta de Galicia. Houbo tamén esa convocatoria de folga para un mes antes das eleccións, na Semana Santa de 2019, tamén provocado polo eventual descolgue do convenio e a perda da ultraactividade, etcétera, etcétera, etcétera. Daquela conseguimos xestionar, aplacar, digamos, pois estas amenazas e ao mesmo tempo avanzar na documentación da licitación que se iniciou en 2018 e que quedou bastante avanzada xa no momento do traspaso de poderes. Nos alegra saber que esa licitación se inicia e que se remite a documentación a contratación. Nesa documentación, os pregos administrativos incluían toda unha batería de cláusulas sociais destinados a manter as condicións laborais e salariais e que se volven vinculantes para a seguinte concesionaria se o Goberno pretende continuar por esa liña. O mantemento das condicións laborais e salariais, o mantemento do emprego, estou lendo aquí o propio documento das cláusulas, o mantemento en todo momento e en calquera circunstancia do número de traballadores e traballadoras necesarios, o incentivo aos traballadores para fomentar a mellora progresiva na recuperación de envases e outras moitas. Eu creo que a situación agora mesmo é crítica, podo imaginar por experiencia propia e animo efectivamente ao Concello a que estudie todas as vías para impedir este tipo de chantaxes que non por sistemáticos deixan de ser menos preocupantes. Efectivamente, estudar todas as vías implica o procedimento sancionador, que xa se ten publicitado, implica tamén a intervención da planta, implica tamén estudiar as posibilidades de contratos de emerxencia e todas as vías que sexan necesarias. E aquí lanzo unha última pregunta. Vai marchar Albada sen selar o vertedoiro que lle corresponde despois de ter cobrado de maneira lesiva para os intereses municipais 11 millóns de euros? Moitas gracias. Ben, vai por diante a declaración deste Goberno de que entende perfectamente as reivindicacións dos traballadores como non podía ser de outro xeito, aínda que efectivamente o exercicio do seu dereito á folga, que é lóxico, natural nestas circunstancias, pois teñan unha repercusión negativa na cidade. Ben, dito isto, gustaríame lembrar unhas datas xa que vostede tuvo a ben recoñecer en que data aproximada comenzaron coa redacción dos pliegos. O anterior alcalde toma posesión o 13 de xuño de 2015 e, según me consta a min aquí, o 9 de abril de 2018, no pleno, hai unha pregunta oral do Partido Popular, pleno de maio de 2018, pregunta oral do BNG, pleno do 11 de xuño de 2018, pregunta escrita do PSOE, moción do BNG, moción do Partido Socialista, pleno de xulio de 2018, pregunta oral do BNG. Todas elas
3 anos despois da toma de posesión do anterior alcalde, preguntando sobre Nostián. E o 16 de xulio de 2018 hai o primeiro informe de necesidade para un contrato menor de redacción do pliego técnico á empresa Enerland. Non creen vostedes que xa ian un pouquiño tarde, un pouquiño apretados para que a adxudicación do novo contrato chegara a tempo para evitar o enorme problema que temos agora todos nós en riba da mesa? A imprevisión, dende logo, foi manifesta e agora temos aquí a tormenta perfecta. Pero, como xa lle dixen antes ao grupo do BNG, a este goberno non lle vai a temblar a man en adoptar todas as medidas, e cando digo todas, son todas as medidas contempladas no contrato vixente actual para que a planta funcione a pleno rendimento hoxe, a semana que ven e o día 2, para que lle preste servicio ao consorcio, para que lle preste servicio a esta cidade e que o total da plantilla ao 100%. Con respecto ao que vostede fala do selado, vostede mellor que min incluso sabe a cantidade de cousas que están xudicializadas por parte a instancias de Albada. Por certo, a última, por se non o saben vostedes, é o acordo da Xunta de Goberno Local do mes de novembro no que se lle urxe a cumprir cas súas obrigas. Eso tamén o acaba de xudicializar. Polo tanto, reitero, temos aí o que temos, é complexo de solucionar, pero a este goberno, e así yo dixo hoxe a alcaldesa ao comité de empresa ao mesmo tempo que xa lle anunciábamos, como lle dixen ao Grupo Nacionalista, que xa estaban os pliegos por a parte de Medio Ambiente que lle habíamos entregado a contratación, non nos vai a temblar a man en facer o que teñamos que facer para que esta planta funcione en óptimas condicións para nós, para o consorcio e con o 100% dos traballadores. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señora Fontán. Turno xa do Partido Popular, señora Gutiérrez. Gracias. La pregunta es si el Gobierno municipal que anunció el pasado septiembre que acabaría con el botellón, ¿qué pasos ha dado desde entonces para hacer efectiva esta medida y cuáles más se van a dar? Gracias. Señora Neira. El trabajo transversal y de colaboración entre las áreas implicadas en el tema del botellón. Bueno, vamos a ver. Del dicho al hecho, como dice el refrán, hay mucho trecho. Este sabio refrán se puede aplicar al gobierno local en el caso del botellón y en muchos otros, como por ejemplo en su campaña contra la doble fila. Ese vicio que la señora Rey anunció que eliminaría de raíz, pero que todas las mañanas reaparece, hasta el punto de que se han puesto más multas en la segunda semana de campaña que en la primera. O como ese plan de choque de limpieza que iba a ser realidad antes de que acabase el año y que aún no tiene siquiera fecha de inicio. O como ese presupuesto que se iba a aprobar el día 1 de enero y que a 5 de diciembre no se conoce ni en papel. Se está especializando este Gobierno en el anuncio de actuaciones rimbombantes a golpe de viernes, pero en el caso es que la cosa se queda ahí, en el anuncio. Y esto ocurre porque tal anuncio no es el resultado de una acción planificada con su cronograma correspondiente y su desarrollo legal. No, simplemente es un spot publicitario. Si repasamos los titulares del pasado septiembre, decían que el Ayuntamiento eliminaría el botellón de los jardines de Méndez Núñez. Primero lo dijo la señora Rey y después lo confirmó la señora Neira. Se iban a presentar alternativas de ocio para menores que de repente y como por arte de magia pondrían fin a un problema que, por cierto, tiene su origen ya en un gobierno socialista. Porque fue un gobierno socialista el que toleró que el botellón se mudara masivamente de otros lugares más céntricos y habitados a los jardines históricos de la ciudad, unos jardines del siglo XIX. ¿Cuánto se ha avanzado desde el anuncio del pasado septiembre? ¿Qué medidas ha tomado el Ayuntamiento, si es que ha tomado alguna, cara a la erradicación? ¿Se ha desarrollado ya el plan de ocio alternativo? Si es así, ¿dónde podemos leer al respecto de esto? Tenemos muchísimas preguntas y muy pocas respuestas. Señoras y señores, creemos que el botellón es un asunto que conviene abordar con rigor desde 4 ámbitos de actuación importantes. El primero es el relativo a la limpieza. Cada botellón deja toneladas de basura desperdigadas. Tras las noches de fiesta e incluso después de la limpieza, no es extraño encontrar restos de cristales y de colillas en los jardines. El segundo es el de vandalismo y el daño al patrimonio.
No solo hay destrozos de mobiliario urbano, con el botellón sufre también el patrimonio monumental y el natural. Con el monumental me estoy refiriendo a las obras de arte escultóricas y en este sentido cabe recordar que hace unos meses la víctima de los vándalos fue el monumento a Curros Enríquez, obra maestra de Asorey. Y cuando hablo del patrimonio natural me refiero a este jardín botánico donde conviven especies de mucho valor. El tercer problema que genera el botellón es el de convivencia de los vecinos. Muchos recordamos aún lo que padecieron los vecinos de la Plaza del Humor o de Azcárraga hasta que un gobierno del Partido Popular aplicó la ordenanza con la contundencia debida. Son, por cierto, las mismas molestias que ahora sufren los vecinos del Orzán Pescadería, mientras que el Gobierno PSOE mira para otro lado. Ante todos estos excesos, los relativos a la falta de limpieza, al vandalismo sobre el patrimonio y a la convivencia, exigimos un control y aplicación de la ley. Para ello es necesario más presencia policial, como la había cuando gobernaba el PP, y la reactivación de las cámaras de vigilancia de los jardines. Esto todo se puede hacer a corto plazo. El cuarto y último ámbito de actuación al que me refería es de gran importancia y apela más al medio y largo plazo. Remate xa, señora Gutiérrez, por favor. A la salud pública y la búsqueda de alternativas de ocio. Según el coordinador del CHUAC, el contacto con el alcohol comienza cada vez a edades más tempranas, cosa que ya ha reconocido la señora Neira. Es evidente que hay que atajar este problema, pero ¿saben cómo hacerlo? Como ven, todos son dudas y preguntas en torno al desconocido plan de eliminación del botellón. Hay una que nos preocupa especialmente. ¿Cómo va a evitar este Gobierno que se traslade a otro punto de la ciudad en caso de que se logre erradicar de los jardines? Advertimos que cambiar de ubicación no es resolver el problema. Muchas gracias. Gracias, señora alcaldesa, y gracias, señora Gutiérrez, por este relatorio del botellón, en el que yo puedo estar de acuerdo en la inmensa mayoría de sus afirmaciones. Parece que ustedes no han gobernado nunca y aunque usted no hubiera sido concejala, sí ha gobernado su partido. Por lo tanto, de desplazamiento de botellón sabe usted perfectamente. Se desplazó de la Plaza de Humor a la Plaza de Azcárraga, de la Plaza de Azcárraga a los jardines de Méndez Núñez, ya en su época, en la que, por cierto, desde el año 2007 anunciaba ya el señor Negreira medidas absolutamente prodigiosas para erradicar el botellón, como era la implantación de cámaras en los jardines de Méndez Núñez. Pero vamos a hablar de esto con el rigor que usted me pide y que además yo evidentemente creo que usted lo cree. Yo no he podido decir en ningún momento que las alternativas de ocio eran alternativas a la eliminación del botellón. Son ofertas que se le da, lógicamente, a las personas más jóvenes para que puedan tener dentro de los programas de ocio que ofrece la Administración local una salida si ellos así lo desean. Porque indudablemente el tema del botellón se puede afrontar desde muchos puntos de vista, pero decir que va a desaparecer en su absoluta presencia en el territorio de esta ciudad es, lógicamente, una quimera. ¿Que hay que erradicarlo de los jardines de Méndez Núñez? Por supuesto. ¿Que los jardines de Méndez Núñez tienen que ser declarados, tal y como dijo la alcaldesa, bien de interés cultural por razones obvias? Por supuesto. ¿Que tenemos un peligro manifiesto nosotros como Gobierno en este momento o cualquier otro partido político que gobierne en cualquier momento de la historia que el botellón se desplace? Por supuesto. ¿Y que hay que actuar? También. ¿Qué se ha hecho desde este momento? En primer lugar, se va a poner en marcha la Mesa por el Ocio Juvenil Saludable, que va a tener 3 niveles. En primer lugar, la política, la de las concejalías que puedan estar implicadas en esta cuestión, que se reunirá en los próximos días. En segundo lugar, los técnicos, que ya le indico que por indicación de los concejales responsables se están trabajando en las propuestas técnicas desde el punto de vista técnico para poder afrontar el problema del botellón. Y en tercer lugar, como una pata más, la participación en la que tendrán que estar, lógicamente, todos los implicados y, por supuesto, también las personas más jóvenes. Que tenemos un incremento en el consumo de alcohol y otras sustancias en edades cada vez más tempranas. Pues dice aquí una encuesta que con 14 años empiezan en el consumo de alcohol. Pero no es que lo diga yo, ni es que lo digan las encuestas. Lo podemos decir cualquiera que tengamos hijos en una edad adolescente o que paseemos por los jardines y nos interesa el tema en cualquier momento, en cualquier otra zona. Por lo tanto, ¿a dónde hay que ir? Lógicamente, a la educación y a la educación. Y a implicar también a las familias en la cuestión del botellón. Porque ¿sabe lo que pasa? Que en muchas ocasiones, cuando se encuentran con menores en estado de embriaguez, que lógicamente no pueden consumir alcohol y se les pone una sanción económica, se les ofrece a los padres la posibilidad de que entren en cursos de reeducación y son menos de los que nosotros quisiéramos
quisiéramos y de los que todos quisiéramos, los que acceden a que sus hijos puedan ir a cursos de reeducación porque consideran o niegan una realidad evidente, y es que el consumo de alcohol en edades cada vez más tempranas, no solo de alcohol, de otras sustancias que llevan aparejadas y de otro tipo de comportamientos adictivos, puede dar lugar a importantes problemas de salud. Y el botellón tiene que ser tratado como un tema, lógicamente, de orden público, y así es, de convivencia vecinal, pero tiene que ser tratado fundamentalmente desde el punto de vista de la salud pública y desde el punto de vista que nos encontramos con una generación cada vez más temprana en unas conductas que son cada vez más peligrosas. Por lo tanto, lo que hará este Gobierno municipal es lo que le estoy diciendo, tratar de que sea un trabajo transversal. Lo que ha hecho hasta el momento dentro del problema del botellón en los jardines de Méndez Núñez ha sido doblar la presencia policial y, desde luego, a partir de este momento, repito y vuelvo otra vez a lo que les estaba diciendo anteriormente, la Mesa por el Ocio Juvenil Saludable, trabajando en estos 3 niveles, esperemos que con la colaboración de todos y no haciendo de esto una cuestión partidista, pues al final seamos capaces entre todos no de desplazar el problema como se ha venido haciendo, usted lo sabrá, desde hace muchos años, sino por lo menos darle una solución. ¿Que va a ser total? No, pero si conseguimos que se reduzca o que al menos se tome conciencia, señora Neira, por favor. Se tome conciencia en edades más tempranas del problema, pues habremos conseguido, desde luego, avanzar mucho. Muchas gracias. Moitas grazas. Seguinte pregunta oral do Partido Popular, señor Deus. Gracias. ¿Cuál es el motivo por el que el Ayuntamiento dejó sin conceder más del 60% de las subvenciones de la rehabilitación o mejora de accesibilidad de edificios durante 2018? ¿Por qué se han dejado sin contestar el 72% de las reclamaciones y por qué no se han convocado estas ayudas en el presente año? Señor Díaz Villoslada. Sí, en maio de 2019 deste ano había, según os informes últimos, 626 expedientes de subvención que son os que estamos tratando de agilizar actualmente. Gracias. Las redes verdes y la caída de cascotes ya es algo habitual en la ciudad. Y es que en los últimos años la rehabilitación ha sido algo desdeñado por esta administración local. De los 4,35 millones presupuestados se quedaron sin ejecutar 2,7 millones, es decir, un 62%. Datos oficiales de la liquidación del presupuesto, es decir, no subjetivos. En las subvenciones para rehabilitación en áreas declaradas ARIS de 1,53 millones solo se ejecutaron 57.000 euros, es decir, quedaron sin ejecutar 1,47 millones, el 96%. Y de las subvenciones de rehabilitación en zonas no declaradas ARIS de 1,2 millones solo se ejecutaron 730.000 euros, lo que significa que el 40% se quedó en el cajón del Ayuntamiento. Y en materia de accesibilidad, para ascensores el 46% quedó sin destinar, 746.000 euros de los 1,6 millones previstos. Pero es que hay más. Entre 2017 y 2018 se presentaron 928 solicitudes para subvenciones de rehabilitación y accesibilidad. En 2 años el Ayuntamiento solo resolvió 258, es decir, dejó sin responder el 72%. Volviendo a la convocatoria de 2018. El anterior concejal, el señor Varela, se vanaglorió de que el número de solicitudes había aumentado un 83% y que su importe había crecido un 25%. Puro humo. A punto de finalizar 2019, la mayoría de propietarios de comunidades a los que se les fue concedida la subvención en 2017 no han recibido la ayuda económica. Tal colapso se trasladó exponencialmente al 2018. ¿Qué hicimos o qué medios pusimos para arreglarlo? Pues nada. De nada sirve el aumento de ayudas si al final no llegan a tiempo. Pese al colapso que se ha originado este servicio, el señor Varela sigue defendiendo que la modificación de la ordenanza ha facilitado los trámites. Es lo que tiene vivir en realidades paralelas. En la realidad vecinal las cosas se ven de otra manera. Buena parte de las tareas relativas a la rehabilitación son realizadas por pequeñas empresas. ¿Saben el daño que se le puede ocasionar al retraso en la concesión de una licencia o al cobro de una ayuda? Me consta que han provocado la falta de trabajo a muchos trabajadores. ¿Y han pensado alguna vez que la mayoría de las comunidades de propietarios que afrontan una obra de rehabilitación no disponen de liquidez suficiente para soportar el retraso en el cobro de la subvención concedida? Pónganse en el lugar del otro. Las ayudas han de convocarse con diligencia y han de llegar a tiempo. Es lo mínimo que un ciudadano puede exigir a su gobierno municipal. Tras la parálisis, el PSOE decidió tirar por la calle del medio y no convocar las subvenciones este año. Y cito textualmente, esto se debe al retraso en la tramitación de los expedientes de 2017, que hizo que el convocatorio de 2018 se iniciase en el 2019, estando aún en tramitación.
un galimatías numérico y esta explicación es el reconocimiento de un fracaso de las dos administraciones. En lo relativo a las subvenciones por rehabilitación, no es el único atasco existente en esta concejalía. También hay un problema administrativo en el tema de la concesión de licencias en el Departamento de Urbanismo. Los datos son tozudos y así nos lo indican. Hemos hecho una comparativa en concreto entre el 28 de mayo y el 13 de noviembre de este año respecto al mismo periodo del gobierno anterior. El resultado es que el PSOE concedió unas 2.000 y pico licencias exactamente igual que el anterior gobierno de la Marea, incluso algunas menos. Por lo tanto, el atasco administrativo que antes de las elecciones tanto criticaba el PSOE sigue ahí y los grandes perjudicados por ello son los coruñeses. Esa es la verdad. Y su discurso se cae por su propio peso. Muchas gracias, señora alcaldesa. Sí, voy a dar resposta, pero me gustaría clarificar que a pregunta que formularon, que a mí me consta, non era literalmente a que fixo na súa primeira intervención. A mí constame que a formulación da pregunta é, concretamente, que medidas ten previsto o Goberno municipal para acabar co retrasos na tramitación e nas convocatorias de subvención para a rehabilitación. Pero, en todo caso, voulle dar contestación igualmente, porque, efectivamente, como lle decía, a maio, conforme os informes de traspaso de mandato, a maio de 2019 existía un total de 626 expedientes de subvención procedentes de convocatorias de 2016, 17, 18 e, en ese sentido, a decisión que tomamos na Consellería foi tratar de axilizar todas estas convocatorias para tratar de axilizar todas estas resolucións antes de engordar a bolsa de solicitudes de subvención con unha nova convocatoria que non daría tempo a resolver. Polo tanto, a decisión é, en primeiro lugar, evidentemente, axilizar dándolle prioridade ás resolucións de concesión a abono antes que as denegacións e, por outra parte, preparar para a convocatoria do ano que ven unha modificación que xa estamos preparando da ordenanza reguladora en tres aspectos. En primeiro lugar, en canto a simplificación dos procedementos. En segundo lugar, en canto a mellora na definición das obras subvencionables e os seus obxectivos, que teñen que pivotar esencialmente sobre a sostenibilidade enerxética, a inclusión social, a conservación do patrimonio cultural e a obriga de conservación das edificacións. E, en terceiro lugar, a modificación da ordenanza queremos que tamén actúe sobre a mellor definición técnica e orzamentaria das actuacións. Con isto, pensamos que, evidentemente, vais a axilizar as convocatorias do ano que ven e, polo tanto, o que queremos ahora é rematar con esa bolsa que se viña arrastrando de actuacións anteriores. Si quere confundir o público con outro tipo de cuestións relativas ás licencias urbanísticas, eu creo que isto daría para outro debate, pero rogaríalle que non nos salíramos da pregunta que estaba formulada para este pleno en resposta oral. Gracias. Moitas grazas. Última pregunta para o Partido Popular, señora Mato. Para cando a aprobación inicial dos orzamentos do ano 2020? Señor Laje. Grazas, señora alcaldesa. Señora Mato, pois cando a súa conformación o permita. Será o que nos faltaba por escoitar, e máis despois do que temos falando en xuntanzas. Dentro de todos os anuncios propagandísticos aos que nos teñen totalmente acostumados, o señor Laje decía no mes de xullo que sería en setembro cando comenzarían as negociacións e as conversas cos partidos para falar do presuposto. Non foi así. De feito, despois dese anuncio, veo outro anuncio tamén propagandístico por parte da señora alcaldesa no 3 de setembro que decía que esperaba ter o orzamento en tempo e forma para poderlo executar. Tampouco foi así, outro incumprimento máis. Polo que escoitamos hoxe, mesmo neste pleno, non só polo que dixo a señora alcaldesa que onte salía nos medios de comunicación, sino incluso o que escoitamos no día de hoxe, parece ser que podería e aínda é posible ter aprobado, e volvo a repetir a palabra aprobado, o orzamento antes de que chegue o día de Santo Tomás de Aquino. Véxolle, señor Laxe, para ser un goberno laico moi relixioso neste pleno, tanto polo Antigo Testamento, Novo Testamento e os santos ao que vostede apela. Aínda que ben é certo que creo que trabucouse de santo, porque creo que o santo vai a ser o santo Tomás o apóstolo, que é o incrédulo,
que é precisamente con ese co que concordo eu, e que se celebra o 3 de xullo, a ver se daquela xa temos presuposto. A principios de outubro fíxose vostede a foto cos seus socios, ca Marea e co BNG. Despois, un mes despois, fíxose a foto co único partido que polo de agora está a exercer a oposición. E digo sacarse a foto nada máis porque se todas as reunións que mantivo vostede cos outros grupos políticos foi a mesma que mantivo comigo, foi puro teatro. Teño que confesar que quedei absolutamente abrallada, señor Laje, porque levo máis de 10 anos con experiencia de goberno e xamais na Xunta en ninguna administración vin tanta falta de rigor, tanta falta de seriedade como a que vin deste goberno. E hoxe mesmo teño que escoitar de vostede que está aínda esperando a que lle fagamos nos as achegas e mesmo agora decir que depende de vostede. Para min paréceme, casi se me permite, como unha tomadura de pelo. Aínda que non teña experiencia de goberno, vostede sei que estuvo de concelleiro en Noia e mesmo tamén no Parlamento de Galicia, na Diputación. Imagina que algún goberno, sexa da Xunta de Galicia ou do Concello de Noia, ou que vostede pertencía, que fixera o que fixo vostede. Ten vostede capacidade de imaginar o señor Rajoy no ano 2018 falando co señor Sánchez, preguntarlle, Sánchez, ti que queres? Dimo que yo poño no presuposto. Vostede o ve serio? Cree vostede que isto realmente é dun goberno serio? É unha falta de seriedade ou unha falta de inexperiencia absoluta ou igual é que nos están tomando de chirigota, tal como fixo o seu compañeiro de goberno, o señor Borrego, cando di que as iniciativas deste grupo político son unhas iniciativas inútiles, faltándolle o respeto non só a este grupo, sino ás asociaciones que representamos cos rogos que presentamos. Sexa o que sexa, por culpa de inexperiencia ou por culpa desta tomadura de pelo, eu creo que teñen que poñerse as pilas xa, diga e faga o que me dixo, que é pactar co seu socio a Marea, presente, si pode, un borrador de presupostos, si lle deixa o seu socio da Marea, preséntenos a nós, si lle deixan, porque o paro está a medrar dunha maneira desbocada na nosa cidade. Remate xa, señora Mato, por favor. Remato xa. E se non toman medidas co presuposto, a única política que existirá vai a ser esa, precisamente a que fai que medre o paro na nosa cidade. Nada máis, moitas gracias. Perdón, señora alcaldesa. Sí. Por alusión directa, No. ¿podría intervir? No, silencio. Silencio, señora Gallego, déixeme contestar. Non lle está interpelando a vostede, me está interpelando a min, contesto eu, non contesta vostede. Ben, non, señor Borrego, é unha alusión como a que fixo vostede anteriormente ao Grupo Popular e como as que se intercambian a cotío neste pleno. Xa saben que eu teño un criterio moi restrictivo sobre o tema das alusións e, polo tanto, non está no uso da palabra. Señor Laje, o seu turno. Gracias, señora alcaldesa. Señora Mato, penso que trato sempre con respeto absoluto ao seu grupo, comenzando por vostede como portavoz e o conxunto da totalidade do grupo. Iso non quere decir que teñamos que coincidir na forma de facer as cousas. Vostede pode formular a crítica que considere oportuna. É certo que eu dixen que a finais de setembro comenzaríamos a falar cos grupos e o fixemos exactamente 4 días despois, no comenzo do mes de outubro. Espero que toda a gravidade dos incumplimentos que este goberno ou incluso vostede poida ter na vida se limite a 72 horas, tendo en conta as catástrofes que contaron aquí, que teñen vivido, dame a impresión de que non é unha grave desviación. Non? En calquera caso, é certo que nós temos un acordo con 2 grupos políticos, co Bloque Nacionalista Galego, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, e co Grupo Municipal da Marea Atlántica. E, evidentemente, priorizamos chegar a un acordo e estamos traballando niso. A todos nos gustaría que fose moito máis veloz e que tiveramos xa resolto a negociación. Estamos nese trámite, estamos traballando de forma intensa e procuramos que haxa un bo orzamento.
o que vostede non pode ocultar, máis alá de algunhas descalificacións que formulou, que eu nunca formularei sobre vostede, é que sí se lle dixo ao seu grupo que podía facer propostas. Non sei que é o que lle chama a atención. Eu non lle vou a poñer exemplos do señor Mariano Rajoy, que non me pareceu que fora o exemplo máis axeitado, tendo en conta que pudo ir a unha investidura e decideu non ir. Podría decirlle algunhas outras cousas, ao mellor de trazo grosso, pero me parece que o pleno, con ese espírito navideño que nos caracteriza, tendo en conta que estamos nas últimas preguntas, pois tampouco merece a pena tensionalo. En calquera caso, o Grupo Municipal de Ciudadanos, que é unha opción política e un grupo no que a súa voceira tamén tuvo reunións con este goberno, foi convidado a que formulara propostas. Por certo, como se fai na maior parte dos casos cando non hai unha maioría e o propio goberno ten un proxecto xa artellado e o presenta como tal. A diferencia entre vostedes e o Grupo Municipal que preside a señora Martínez é moi evidente. Vostedes non pretenderon facer achegas, é respetable, eu non os critiquei por iso, achegas que poden facer, propostas que poden facer. Eu respeteina no seu turno, señora Mato. Sin embargo, a señora Martínez si fixo achegas do que consideraba que sería importante que se introducira no orzamento. Son dúas visións desde dous espazos diferentes? Pois seguramente. A nosa visión prioritaria é chegar a un acordo co Grupo da Marea e co Grupo do Bloque Nacionalista Galego. Nada novo, señora Mato. E xa lle digo que eu non pecho as portas, non fixemos e non faremos ningún tipo de cordón sanitario co Partido Popular. O que vemos, evidentemente, é que vostedes están aínda facendo balance 2015-2019. Por iso lle falo do Antigo Testamento. Non sei que lle molesta con respecto a coñecer o Santoral. Non sei tampouco en colexio estudaron vostedes, non creo que se trate de ser moi relixioso ni moi laico, simplemente se trata dunha cuestión de cultura general e creo que nese sentido pois non hai nada novo baixo o ceo. Coñecer cando é Santo Tomás de Aquino non me parece que sea nada novidoso. Ben, moitas grazas. Ao mellor o temos para Santa Inés, que é o 21 de xaneiro. Por se alguén lle apetece felicitarme ou traer bombóns. Pasamos xa rematadas as preguntas orais, os rogos para os que rogo brevidade na súa formulación. Señora Martínez, por Ciudadanos. Los usuarios del servicio de la hora padecen una serie de diferentes deficiencias en un sistema de concesión que en su aplicación difícilmente cumple con las prescripciones técnicas, especialmente aquellas donde la empresa debe aplicar las últimas tecnologías a sus prestaciones. Son subsanables algunas trabas como que las renovaciones tengan que realizarse de forma presencial en las oficinas del concesionario, que se requiera la presentación nuevamente de toda la documentación que se solicita para dicha renovación en el caso de que las situaciones de los usuarios no hayan variado o hayan pagado el impuesto de circulación fuera del plazo voluntario, que se requiera la documentación del seguro del vehículo cuando esta información puede consultarse desde la Administración o que el abono de las tasas se realice únicamente en efectivo en dichas oficinas. Aparte de todas estas trabas operativas fáciles de solventar con la aplicación de sencillas tecnologías, se dan otros muchos aspectos que requieren de un estudio necesario para poder abarcar modificaciones actualizadas a las demandas de los usuarios con las que se podría mejorar el servicio de forma mucho más eficiente, como por ejemplo estableciendo zonas compartidas que se solapen, facilitando el aparcamiento a los residentes en las zonas limítrofes de cada una de las zonas, entre otras. Por todo ello, desde Ciudadanos rogamos que se exija a la empresa concesionaria el cumplimiento íntegro de todos los compromisos adquiridos con el Concello para la prestación del servicio de una forma eficiente, eficaz y sin trabas operativas para los usuarios, poniendo solución a los problemas anteriormente mencionados. Los episodios de turbidez en el agua son continuos desde hace varios meses en diferentes puntos de la ciudad, como aquí antes ya se ha mencionado. La respuesta dada por Emalsa, donde se indica que los motivos se deben a una mayor velocidad y presión en la conductividad del agua, deben ir acompañados de respuestas que aporten soluciones. Ante la falta de estas soluciones, rogamos la elaboración de un informe por parte de un técnico municipal de cuáles pueden ser las posibles causas de esta situación y de un segundo informe por parte de la empresa municipal del agua, Emalsa, donde además de indicar las causas por ello
ellos consideradas, a mayores especifique si la variación del proceso de cloración de cloro líquido a escamas puede influir en la formación y asentamiento de residuos en las tuberías, siendo estos residuos los que fuesen arrastrados por el agua cuando se produce un incremento en la velocidad y la presión y generando la mencionada turbidez. Y por último, todos sabemos de la escasez de medios humanos y materiales que padece la Policía Nacional, un colectivo funcionarial que aún con todas esas carencias realiza grandes esfuerzos para que la seguridad pública esté cubierta y garantizada. La loable defensa de todas estas necesidades desde los sindicatos policiales nos hace comprender que además de su incansable trabajo diario hay una firme preocupación de conseguir mejorar todas aquellas cuestiones que afecten a la seguridad de la ciudadanía. En nuestra ciudad, entre todas estas necesidades, nos encontramos con el cierre los fines de semana y festivos de la Oficina de Denuncias de Alférez Provisional. Ahora también se ha anunciado que a partir del 9 de diciembre al 31 de enero cerrará por las tardes durante los días de semana. ¿Dónde quedó la promesa de la subdelegada del Gobierno, Pilar López Riobó, de ampliar el horario de la Unidad de Familia y de Atención a la Mujer a 24 horas en julio de 2018? Solucionar este problema ayudaría a la descongestión de lonzas, ya que con que se dé el caso de que esté un solo funcionario y uno de prácticas, como se da en muchas ocasiones, si el funcionario que ejecuta órdenes de las autoridades judiciales se lesiona o se pone enfermo y no puede ir, esa oficina tendría que cerrar la atención a las víctimas. Los protocolos en los casos de malos tratos son diferentes, pero se pueden llegar a tratar de forma deficiente si en la oficina de denuncias no hay personal suficiente. En una sola oficina de denuncias, especialmente de noche y los fines de semana, no se garantiza debido a esto la correcta aplicación de estos protocolos especiales. Por todo ello es nuestro deber rogar al Gobierno local que demande nuevamente en nombre de toda la corporación a la delegación del Gobierno la cobertura de los efectivos de Policía Nacional que deben reponerse en el Concello de A Coruña y reabrir las 24 horas la oficina de denuncia situada en Alférez Provisional. Gracias. Moitas grazas. Xa falaremos deste tema noutro momento, pero os robos pola súa propia natureza son cuestións ou procuren que sexan cuestións de carácter breve, seguindo a tónica mantida entre os voceiros do PP e do PSOE. Non se trata de encíclicas, por favor, para axilizar o debate. Tempo do BNG, señor Jorquera. Ou non teñen... Si, hai uns sobre a accesibilidade en colexios. Non, vale, pois non, mellor. Marea, señor Varela. Sí, grazas. Eu vou a ser moi breve. O noso rogo con respecto ao barrio do Campanario, que foi creado nos anos 50 polo Concello da Coruña para reubicar as persoas empobrecidas que mal vivían na cidade, situadas nunha zona marginal, lonxe do centro da cidade. Durante anos o barrio foi recibindo melloras, varias delas no pasado mandato, unha das cales foi a rehabilitación do centro social, que estaba en moi mal estado. Pero, dende a fin da obra, en xuño de 2019, o edificio se atopa pechado e sen uso, sendo unha demanda da cidadanía que se poda abrir porque facía servicio comunitario para a propia veciñanza, como, por exemplo, servir para que os nenos puidesen ter apoio, nenas, apoio escolar. E, polo tanto, o noso rogo é que o Goberno municipal proceda a apertura urxente do local municipal do barrio do Campanario, cuxa obra de rehabilitación integral rematou en xuño de 2019, dotando de recursos humanos e actividade para o barrio. Moitas grazas, señor Varela. Turno para o Partido Popular. Señora Cendán, empeza vostede. Grazas, señora alcaldesa. Ao contrario que o meu compañeiro de bancada en frente, eu si considero importante o traballo que realizamos neste pleno, incluídos os rogos, así que aí vai o meu. O Obelisco Millennium foi concebido no 2000 co ánimo de converterse nun dos símbolos da cidade, como a Torre de Hércules ou María Pita. Sen embargo, o seu camiño foi ben distinto para este proxecto de emblema. A escultura, composta por 174 pezas de vidro holandés, leva dende o 2010 sin iluminar o ceo, pese a que para iso se diseñara no seu día unha peza de 50 metros de altura aos que hai que sumar a baliza de señalización que a coroa. En consecuencia, rogo que o Goberno municipal tome canto antes as medidas necesarias para devolverlle ao Obelisco Millennium a iluminación, aproveitando as datas de Nadal para que volva a brillar en conxunto co resto do ilumeado navideño da cidade. E así mesmo que leve a cabo o antes posible as actuacións necesarias de recuperación da contorna e do coidado e mantemento adecuado para evitar o seu progresivo deterioro. Moitas grazas. Moitas grazas, señor García. Boas tardes a todos. Apunte, señor Concello de Deportes, que non sabe de fair play. E son demandas das entidades que vostede non atende.
Tendo en conta que existen instalacións deportivas descubertas para o uso cidadán e tendo en conta que o Concello debe promocionar todo tipo de actividade deportiva e física achegando os espacios públicos ao cidadán, rogo ao señor concelleiro que o Goberno municipal leva a cabo canto antes a reparación da pista de skatepark situada en Eirís polo estado lamentable en que se atopa e así evitar posibles lesións aos usuarios. Segunda, señor concelleiro, tendo en conta que existen instalacións deportivas descubertas por uso cidadán e tendo en conta que o Concello debe promocionar todo tipo de actividade deportiva e física achegando os espacios públicos ao cidadán, rogo, señor concelleiro, ao Goberno municipal leven a cabo canto antes a reparación da pista deportiva de Adormideiras, dotando de iluminación e mellorando o chan deportivo. Terceira, señor concelleiro, apunte. Tendo en conta o alto número de deportistas que utilizan a sala municipal de esgrima, situada na Casa da Auga, utilizada por máis de 70 deportistas en horarios comprendidos entre as 16 horas e 22 horas, rogo a este concelleiro e a este Goberno municipal que leve a cabo canto antes a instalación urxente de climatización da sala municipal de esgrima e instale 6 pistas máis para as entidades. Tendo en conta que o deporte do atletismo en Coruña é unha referencia a nivel nacional e internacional, non só en promoción do deporte federado, senón na organización de grandes eventos, rogo a este concelleiro e a este Goberno municipal leve a cabo a organización do Gran Mitin Cidade da Coruña de atletismo, denominando Mitin Andrés Díaz e dotando de partida para a súa organización nos próximos orzamentos, como así se acordou na moción aprobada por unanimidade no pleno, nada máis nada menos, de setembro de 2018. Tendo en conta que o deporte de voleibol nesta cidade está experimentando un crecemento moi importante na base e ante a imposibilidade de que as nosas entidades deportivas poidaselles adxudicar máis horas de uso de instalacións deportivas municipais, polo que buscan solucións alternativas noutras instalacións de titularidade da Xunta de Galicia e da Diputación ou así como privadas. E rogo a este concelleiro e a este Goberno municipal que ante esta situación extraordinaria de que os clubes relacionados co voleibol non poidan dispoñer de instalacións suficientes para cubrir a súa actividade, cédaselle material deportivo específico para compensar o gasto que lle supón ter que utilizar outras alternativas. Tendo en conta que o Clube de Fútbol Batallador non dispón de uso de campos de fútbol nos campos municipais de San Pedro de Visma, rogo a este concelleiro e a este Goberno municipal chegue a un acordo coa dirección do Centro CEIP San Pedro de Visma para instalar iluminación na pista polideportiva e que os 50 nenos do Clube de Fútbol Batallador e os usuarios das actividades deportivas extraescolares poidan practicar o seu deporte favorito. Tendo en conta que dende fai de máis 4 anos levase celebrando na Coruña os Xogos do Eixo Atlántico de Hóckey a Patíns, coa participación de máis de 10 equipos e máis de 150 deportistas, coa celebración de encontros de equipos portugueses e galegos, así como conferencias e clinis deportivos, solicitamos unha partida orzamentaria maior para que este evento deportivo poida estar ao nivel que a Coruña merécese como a cidade emblemática do deporte do patín. Por iso rogo a este concelleiro e a este Goberno municipal habilite unha partida orzamentaria maior para que os Xogos do Eixo Atlántico de Hóckey a Patins poidan estar ao nivel que a Coruña merécese como cidade emblemática do deporte de patín. E, por último, tendo en conta o alto nivel de clubes e deportistas na Coruña dentro da modalidade de gimnasia deportiva, rogo a este concelleiro e a este Goberno municipal adquira un tapiz reglamentario para a competición nacional e ubique o mesmo nunha instalación deportiva municipal. Moitas gracias, señor alcalde, e buenas tardes. Moitas grazas, señor García. Moitas grazas. Ata aquí a sesión ordinaria deste pleno que damos por rematado. Pasamos agora ao escano cidadán. Hai dúas solicitudes. Solicito, en primeiro lugar, que o señor Fernández Roque ocupe o seu escano para proceder á intervención. Moitas grazas. Boa tarde, señor Fernández Roque. Ten vostede 3 minutos para facer a súa intervención, tras a cal será respostado por o Goberno municipal. Adiante, cando queira. Boa tarde, alcaldesa, concelleiros, e gracias por permitirme participar.
Hai xa unhas horas, na celebración do aniversario da Constitución, o delegado do Goberno en Galiza falaba de diálogo, consenso e complemento das leis como bases de convivencia e tomas de decisións que podan afectar a vida da cidadanía, incluindo as modificacións legais precisas que teñan como consecuencia a mellora da vida e o benestar das persoas. Se no caso do tema que me trae a intervir aquí hoxe se deran estes tres elementos, seguramente todo isto sería prescindible e aforraremos tempo e enerxía. Intervimos tamén por dous motivos. O primeiro é que non queremos que esta ferramenta de participación se enferruse e finalmente teñámola que eliminar das nosas opcións. O segundo, que queremos ser escoitados e que as nosas decisións, as nosas pensadas e traballadas deliberacións e demandas sexan visibles malia todas as críticas e voces contrarias que seguramente vanse levantar logo desta intervención. Logo dos poucos días das eleccións municipais, na tertulia dunha emisora local, a concelleira de Participación comentaba a inmediatez da celebración do San Xoán nada máis ocupar os postos de goberno. Eu lembreille que ao mes seguinte desta festa se celebraba na Cidade Vella a Feira das Maravillas e que había xa 3 anos que non se contaba coa voz nin a opinión desta asociación de vecinos na organización deste controvertido evento e que é a principal causa da nosa presencia hoxe aquí. A súa resposta foi que tomaba nota. Non houbo máis noticias. A Asociación de Vecinos da Cidade Vella cumpriu este ano 2019 40 anos do seu rexistro, da súa fundación, da súa existencia e ten a renovada vontade e forza para seguir ocupando o seu espacio nos ámbitos de acción que os estatutos claramente definen, polo que non renunciamos a ser escoitados cando consideremos que a trascendencia do momento o precisa. Un claro exemplo desto é o papel desenvolvido da pervalorización do barrio, no que esta asociación de vecinos tivo dúas intervencións concretas de considerable importancia. Unha, o manifesto e incondicional apoio á implementación desta nova medida, filtrando queixas, diluindo posicionamentos contrarios, convencendo a veciñanza do positivo da medida, un traballo realmente costoso e de campo e farragoso. E segundo, máis dun ano na procura de solucións ao problema de espacios de estacionamento dos vehículos, o contacto coas concesionarias dos parkings que ningún goberno municipal tivo a ben tomar a iniciativa para dar solución a un tema prioritario como é o de sacar os coches do espacio de intramuros e ter onde metelos a un precio máis ou menos aceitado. Compre lembrar isto porque temos claro que sin este apoio, esta iniciativa de colaboración, con toda a seguridade a penalización non se podería ter implementada. E este é o noso talante. Diálogo, consenso e cumprimento das leis no que entendemos que mellora a vida das persoas. Unha vez implementada esta fase, nos atopamos con un plan de revitalización que fala da dinamización. E temos claro que todo está por facer e que nestas situacións sempre parecen asentes que a calquera precio teñen un fin e teñen o fin de sacar partido fundamentalmente económico a costa de formar a esencia do contexto e de manipular a realidade sociocultural que identifica os lugares. Como exemplo que temos en Galicia, actualmente na Dirección Xeral de Patrimonio hai 23 solicitudes de rutas a pé que queren ser consideradas e catalogadas como Camiño de Santiago. 23 solicitudes, 23 rutas que queren unirse ao negocio de un tema cultural e patrimonial e non turístico. Afortunadamente, non todo vale. Corremos tamén este risco nesta denominación da Cidade Vella e que valga todo. Como tivemos ocasión de comprobar nos últimos meses coa celebración de festas como a das Maravillas, a Cerveza, o 123 aniversario da Fonte do Desexo, as festas patronais do Rosario, nos que o Concello da Coruña colaborou, a noso entender, sin rigor algún, tanto económica, humana e materialmente con unha autochamada asociación de veciños, empresarios, sin estar esta registrada nin cumprir requisito legal alguno. Sendo isto un agravio cara ao resto de asociacións que funcionamos ao beiro das convocatorias públicas cumprindo requisitos legais que todas elas exixen e, por suposto, sin diálogo, sin consenso e con evidente incumprimento das leis que protexen a cidadanía das agresións que estes eventos ás veces producen. Estas festas ou celebracións consistiron principalmente no bombardeo de decibelios durante horas, incluso fundamentalmente en horario nocturno, tendo tramos de 3, 4 e 5 horas que oscilan entre os 80 e 90 decibelios. Datos obtidos no equipo medidor de son ubicado na Praza da Fariña e que non enganan a ninguén, o cal podemos seguramente calificar de delito medioambiental, que non estamos dispostos a seguir tolerando. Todo isto motivou que a veciñanza tomara a iniciativa de organizarse, de contar con esta asociación de veciños para manifestar o seu malestar por estas e outras festas que entendemos non respetan nin a legalidade nin a vida dos residentes máis afectados.
E o resultado de toda esta ausencia... Perdón, señor Fernández Roque, ten que ir rematando, quedanlle moitos folios. Uno. Bueno, veña. O importante. Claro, sempre é importante. O resultado de toda esta ausencia de diálogo, de consenso, de cumprimento da legalidade é o documento que na pasada Asamblea da Asociación de Vecinos da Cidade de Bella do 13 de novembro aprobouse por unanimidade e que, consciente das críticas que imos recibir, leo a continuación. Di o seguinte. Asamblea da Asociación de Vecinos Cidade de Bella, María Pita, preocupados pola convivencia no noso barrio, aproba por unanimidade trasladar ao Pleno do Concello da Coruña e a opinión pública as seguintes demandas e consideracións. Os moitos miles de visitantes que recibe a Feira das Maravillas, que ano tras ano se instala na cidade de Bella da Coruña por máis de 10 días, non poden amparar a inteira ocupación do espazo público, que sofren sobre todo nenos e persoas maiores, a expulsión de moitos veciños, a verdadeira usurpación da intimidade dos seus habitantes, o perigo de avalanchas humanas e o eventual atranco á intervención de servizos de urxencia, bombeiros e ambulancias. Lembramos que o noso barrio ten un trazado viario de orixe medieval que dificulta a celebración deste tipo de eventos máis que multitudinarios. Todo isto, ademais, sin deixar beneficio económico ningún no Concello, na cidade de Bella, nin nos seus veciños, agás o lucro que poden acadar os 16 establecementos hostaleiros, lucro que non justifica a verdadeira tortura que ano a ano sufrimos os máis de 2.500 habitantes do barrio durante todos estes días, 18 horas diarias. Excusado é falar da vulgaridade do evento, dado que se realiza en todas as vilas, cidades e aldeas da nosa contorna e aínda fora de Galicia, exactamente coas mesmas características que na Coruña. Tampouco compre explicar o nulo interese cultural dunha feira que só promé a venda da cilindrada, a cociña en plena rúa de postos diversos e tamén unha cuestión preocupante, dadas as escasas condicións de salubridade. Este e outros moitos motivos deterioran o patrimonio cultural e natural da cidade, nomeadamente na Praza das Bárbaras e na Praza de Fariña, que pide a berros unha rehabilitación. Por todos estes motivos, a Asociación de Veciños da Cidade de Bella solicita que, se o Goberno municipal teima en autorizar semellante despropósito, a feira sexa trasladada fora das murallas. Expresión ben ensebre que todo o mundo entende. Pero a nosa preocupación se estende aprendendo da feira medieval, algúns comerciantes e hostaleiros pretenden organizar a festa permanente sin consideración ao descanso e a tranquilidade dos veciños. Remato en breve. Non remata en breve. Me dixo un folio e ten 3 na man, señor Fernández Roque. De verdad, eu, se me di un, diga un, e se ten 3, polo menos tape os 3, pero non... Quer dicir, quitei as gafas, pero vexo os folios. Eu lle agradezo que no inicio da súa intervención manifestara vostede a vontade de vir aquí a manter vivo o escano cidadán e a garantice vostede a supervivencia do mesmo, que non pode consumir dúas quendas e crear precedentes. Iso sí, convido a vostede a que veña a este escano tantas veces como considere oportuno, cun consello, se me permite, que non deixe o importante para o final, empece polo folio número 18, non empece polo 1, porque senón fala vostede demasiado tempo. Turno para o Goberno Municipal. Gracias, señora alcaldesa. Señor Fernández Roque, yo, en nombre, lógicamente, del Gobierno local, por ser la persona a la que le ha tocado dar respuesta en este escaño ciudadano, yo, lógicamente, recojo en nombre de este Gobierno pues, la propuesta de diálogo. Es cierto que este Gobierno convoca esa mesa por la Ciudad Vieja en la que forman parte pues, desde los colegios hasta la asociación, hasta las entidades que tienen presencia y tienen representatividad en la Ciudad Vieja, que se pasan documento, que llegan el plazo de hacer aportaciones y que se pueden efectuar. Lógicamente, esa mesa va a tener un trabajo, no solamente desde el punto de vista de las infraestructuras, la peatonalización, los problemas de movilidad, sino también desde el punto de vista social y desde el punto de vista de las fiestas. Y como yo soy una persona, señor Fernández Roque, y usted bien lo sabe porque nos ha tocado debatir muchas veces en la radio sobre este tema y tenemos posicionamientos, pues a veces discrepantes. No me voy a escapar del tema de la Feria das Maravillas. Usted dice que es controvertida y yo no quiero, lógicamente, decirle al presidente de una asociación vecinal lo que es controvertido o no. Lo cierto es que la feria medieval que se celebra en A Coruña supone un punto importante de atracción turística. Es seguramente
la única ocasión en la que muchas personas que no vivimos en la Ciudad Vieja nos acercamos a la Ciudad Vieja y, lógicamente, yo creo que sí que es verdad que a lo mejor se tiene pues, que organizar de una manera en la que se pueda coordinar en la medida de lo posible los intereses del descanso con los del ocio de otra parte de la ciudadanía que no reside en la Ciudad Vieja, porque no olvidemos que la Ciudad Vieja, la Plaza de María Pita y la zona antigua de la ciudad no solamente es patrimonio de quienes tienen la fortuna de vivir allí, sino también del resto de los ciudadanos de los barrios que bajan a disfrutar del ocio y, por lo tanto, bueno, pues una cosa es que se pueda, lógicamente, consensuar y otra cosa es que la Feria de las Maravillas o la Feria Medieval no se vaya a realizar o una feria medieval se tenga que realizar fuera de lo que es su lugar natural, como puede ser en este caso la Ciudad Vieja. No tendría mucho sentido que la feria medieval, como su propio nombre indica, se hiciera pues, en un barrio de reciente creación. De todas formas, yo tomo, lógicamente, esa invitación al diálogo que hago también mía por parte de la Asociación de Vecinos de la Ciudad Vieja y cualquier otro tipo de entidad que tenga representatividad en el mismo ámbito de la ciudad. Veremos y dialogaremos en esa mesa de la Ciudad Vieja y, desde luego, tanto las puertas de mi despacho como mi teléfono y mi contacto, como el resto de los concejales que puedan tener implicación en las áreas que a ustedes les afecten, están abiertas. Por mi parte, desde luego, no hay ninguna solicitud de cita que no se haya atendido por parte de los vecinos y, por supuesto, aquí estoy. Y por mi parte, nada más y muchas gracias. Grazas, señora Neira. Moitas grazas, señor Fernández Roque. Pode abandonar o escano. E o turno do señor García Gómez. Boa tarde, benvido, señor García Gómez. Boa tarde. E o seu turno, cando queira. Seguirei o consello da señora alcaldesa, vou a comezar polo final. Entón, vamos a empezar, digo eu, polo que é evidente. E o que é evidente é que está prohibido por lei o tema, como saben, vai da utilización de certos comportamentos vandálicos de vehículos VPM e bicicletas que invaden constantemente as beirarrúas, producindo unha grande inseguridade, sobre todo en persoas que teñen algún tipo de discapacidade, sobre todo discapacidade visual, porque, como saben, no caso noso da Asociación Galega para a Prevención do Glaucoma, membro da SOS Sanidade Pública, esta enfermedade produce un acortamento, unha disminución importante do campo visual, o cal teríamos que andar realmente, non sei, moita xente máis, pegados á parede como se fora unha corda de presos, se tratara. Bueno, as cousas evidentes é que está prohibido por lei, é confirmado por sentenza do Tribunal Supremo a circulación de bicicletas e patíns polas beirarrúas. En algúns concellos xa se está sancionando. Respecto da Coruña, neste momento non temos datos. É necesario adaptar a ordenanza de tráfico á legislación estatal no referente a estes novos vehículos VPM, particularmente neste intre a instrucción da DGT, aplicación transitoria armonizada coa normativa da Unión Europea 2019/S149 do 3 do 12 do 2019, hai 2 días. Tamén incrementar a vixilancia policial. É moi probable que retomar a figura de barrio pola súa proximidade aos problemas permita realizar mellor esta tarefa. Obviamente non temos coñecementos sobre técnicas de control de velocidade e infraccións, pero costa comprender como se levarán a cabo desde as calzadas este control con respecto a vehículos que circulan polas beirarrúas. Finalmente, este tamén é un problema de comportamento social e de respecto mutuo. Sería necesario promover desde o Concello campañas informativas de prevención. Con todo, estamos convencidos de que as condutas individuais, as infraccións, que ás veces chegan a un perigoso vandalismo, non desaparecerán únicamente con estas medidas preventivas, sen unha vixilancia activa e unha disciplina proporcional a ditas infraccións, en concordancia coa normativa vixente, en concreto co apartado 7.1 da devandita instrucción provisional. Por eso pedimos a este Goberno municipal que poña fin a esta situación de inseguridade, a cal xa é, sin dúbida, unha moi extendida preocupación cidadá. A Coruña reúne condicións para ser unha cidade punteira en mobilidade sostible. Fagámolo entre todas e todos. As medidas necesarias para a mobilidade segura para os peóns están relacionadas coa reducción e calmado de tráfico de vehículos privados
e, polo tanto, o incremento do transporte público, todo o cal propicia un uso máis seguro da calzada polos VPM e, en definitiva, unha mellor calidade do medio ambiente. Por outra parte, agardamos o comenzo do funcionamento do xa creado Consello Municipal de Saúde, do que formamos parte, onde este tipo de riscos de accidentes podense tratar dentro das actividades de prevención da saúde, un dos seus obxectivos, como todos saben. Lembremos que os peóns son o eixo principal da mobilidade. Non sei se teño algún tempo máis. Entón, nos facíamos algunha consideración sobre que a Organización Mundial da Saúde e os diferentes organismos de saúde pública ou as sociedades científicas médicas recomendan un incremento da mobilidade activa. Isto vai favorecer o mantemento da independencia e calidade de vida nas persoas maiores, reducir o risco cardiovascular e mellorar en xeral a saúde física e psíquica. Mais aquelas que se decidan a cumprir estas recomendacións polas vías da cidade enfróntanse en moitas ocasións a un conflito polo espazo urbano no que sempre levas de perder o paseante. As bicicletas que foxen dos coches, unido aos novos patinetes eléctricos, conviven malamente cos peóns nas beiras rúas. Hai un desorde e un perigo evidente na circulación das bicicletas, patíns e demais vehículos VPM que invaden frecuentemente os espazos peonís. Estamos a piques de perder pouco a pouco, como tantas veces adoita suceder, o dereito a camiñar con seguridade e tranquilidade e mesmo o dereito a despistarnos no noso camiñar por onde foi sempre un espazo reservado aos peóns. Como asociación expuxemos este problema a diferentes grupos municipais desde hai anos. Fomos atendidos amablemente, pero na nosa percepción non se observan resultados prácticos dabondo. Non é momento agora de buscar responsabilidades. Descoñecemos as prioridades dos diferentes gobernos municipais en cada intre que poderían non coincidir coas nosas preocupacións. Damos a benvida a ampliación do carril bici que pode supoñer unha mellora parcial ao problema, pero resulta evidente que a inseguridade para os peóns en maior ou menor medida continúa. Incrementada, por suposto, nos casos de baixa visión, como xa teño dito, e, en fin, penso que xa prácticamente non falla continuar moito máis, que decir que compartimos a nosa preocupación con outros colectivos de toda España cos que estamos en contacto. Non deberíamos agardar por máis tempo. A Coruña merece poñerse na liña de outras cidades que xa están abordando esta problemática. Moitas grazas. Moitas grazas por parte do Goberno, señor Díaz Villoslada. Sí, señor García Gómez, boa tarde. Agradecerlle a súa intervención neste escano cidadán, que non podemos, creo que, por outra parte, deixar de compartir en todas as súas inquedanzas. Esta mañá tivemos varios debates relativos á mobilidade, relativos á accesibilidade universal, e dicíamos que a accesibilidade universal debe ser un principio reitor nunha sociedade xusta e nunha sociedade, polo tanto, aberta. E, en ese sentido, a accesibilidade ten que ser un compromiso de traballo en calquera política pública, polo tanto, na acción política municipal. E, como sabe, nos estamos a poñer en marcha toda unha mesa de mobilidade na que traballaremos os diferentes aspectos e un dos aspectos claves vai ser a accesibilidade e a humanización do espacio público, na que, por suposto, a Asociación Galega para a Prevención do Glaucoma, como outras entidades que traballan no sector das distintas discapacidades, vai estar invitada para facer as súas aportacións. En ese sentido tamén, e me comenta a conselleira de Benestar Social, mencionaba que na vindeira reunión do Consello Local de Saúde terán a correspondente participación. É certo que o día 3 o Ministerio do Interior regulou de unha forma provisional a instrucción mentres non se leva adiante unha modificación completa do Regulamento Xeral de Vehículos, precisamente diferentes temas dos vehículos de mobilidade persoal que, lóxicamente, tanto lles preocupan a vostedes e a nós a hora de saber como se debe circular, por onde se debe circular e de como recuperar, sobre todo, o espacio público para os peóns. En ese sentido, esa instrucción, eu creo que vai nos axudar a todos, xa que define mellor o marco xurídico, a definición de que son os vehículos de mobilidade persoal, o réxime de infraccións e tamén as normas de circulación.
Nós tamén estamos a traballar na configuración dun borrador que regule tamén provisionalmente nestes aspectos. Nos vai servir de pauta, evidentemente, esta nova instrucción do Goberno Central. E eu, por rematar, quedaríame con unha frase que creo que pronunciou vostede nun debate que tivemos con motivo da mobilidade na Semana Europea da Mobilidade, no que nos decía que hai que garantir o dereito do peón a pasear despistado. Eu creo que é moi definitoria e moi simplificativa do que significa esta preocupación. Mais nada, gracias. Moitas grazas, señor García Gómez. Rematamos xa esta sesión. Moitas grazas a todos e a todas, como sempre, polo debate, polo traballo feito. Un placer debatir con vostedes. Por se acaso non temos pleno antes do día de San Silvestre, que pasen todos unhas boas festas. Boa tarde.